todos os grupos teñen toda a xente ou esperamos para alguén? Ben, pois benvidos ao pleno. Simplemente, para antes de empezar o pleno, permitídeme, hoxe remataba os días de loito polas víctimas desta pandemia, do coronavirus, e ás 12 había un acto que se nos foi comunicado ás 9 da tarde, pero eu propoño, se vos parece, que a corporación, o pleno, nos ergamos e guardemos un minuto de silencio por todas as víctimas profesionais e pacientes. Moitísimas grazas. Ben, pois estamos ao pleno ordinario correspondente ao 5 de xuño de 2020. Sí, señor Pazo, unha cuestión previa. Me gustaría saber se este é un pleno ordinario ou extraordinario. E agora o consulto co señor secretario, se me parece. Porque se hai algún motivo que impida celebrar, hai algunha norma jurídica que impida celebrar os plenos ordinarios cando corresponde, cando temos aprobado. Señor secretario, que é un pleno ordinario, se non me lembro cando se fixo o de que o acordo de plenos ordinarios podíase modificar a data nunha semana, se non me lembro. efectivamente. E señor Sotelo, sabe? Eu tiña dudas se era ordinario ou non, pero sabe que o pleno ordinario se pode modificar, en este caso o motivo é a aprobación do orzamento que non estaba preparada a semana pasada. Sabe tamén que o alcalde é tan imprevisible que tiña pensado convocar para a semana pasada, pero non improvisa tanto, pois non foi capaz porque non estábamos sin falo contra. Simplemente digo, se é ordinario, por que non se deixa presentar mocións por demais grupos políticos? Porque había de urgencia, aquí se deu un plazo, parece ser, e se presentaron unha serie de mocións. E non é así. Usted mesmo públicamente chegou a afirmar de que non iba a haber ninguna moción. Claro, é que ese era un pouco o acordo tácito que había, que os puntos eran tan importantes, orzamentos, plan de concellos, etc., que non, de feito, hai grupos que non presentan ninguna moción. Pero o BNG planteou que quería presentar unha moción de urgencia porque está de plena actualidade. Esta semana, bueno, lémolo, a mañana estuve na residencia, esta semana a residencia quedan mans, o sea, os profesionais abandonan a residencia na que vai seguir en mans da Consellería, como supoño que o señor Sotelo sabe, por lo menos por un tempo máis. E debido a eso, eu mesmo me puse en contacto con o señor portavoz, ou viceportavoz, o cargo que teña, do Partido Popular, dicindolle o BNG, cando o BNG plantea que quere presentar unha moción, eu lle digo, bueno, pues presentadla por urgencia e se a comisión la acepta, perfecto. Entón, nese momento me puse en contacto cos outros dous grupos, coa señora Vizoso e co señor Soliño, dicíndolle que o BNG iba a presentar unha moción de urgencia e que, por lo tanto, non pasaba nada se o resto dos grupos presentaban unha moción de urgencia. O que o señor Soliño me contesta por WhatsApp dicindo que o BNG non tiña 7 concelleiros, por tanto, se o BNG planteaba unha, o PP tiña dereito a plantear 3. E entón dixen, vale, pois moi ben, pois leva 3, leva as que queiras. Logo eu non estuve na comisión, non sei o motivo polo que foron reitado. Avante planteou que como había un acordo tácito que consideraban que o pleno era suficientemente denso como para non presentar mocións, e así quedou a cuestión. Como eu non din órdenes de que se aceptaran as súas ou as do BNG ou as de nadie, porque aparte non teño esa capacidade. Iso é o que pasou, vamos, desde o punto de vista da alcaldía. Desde a realidade da alcaldía.
entrar en outras cuestións que máis tarde creo que falaremos. Bueno, parece ser que a urxencia é que a Xunta deixa a residencia, non? Ese é o motivo da urxencia. Señor Sotelo, cando debatamos, eu non sei que eu non son o que presentou a moción. Perfecto. Vamos, esa é a argumentación que a portavoz do BNG me deu a min, entre outras, cando dixo que era unha moción de actualidade, por exemplo. Non porque a Xunta abandonase, sino porque Non é recordábamos actualidade, contratos por exemplo, que Se recortaba un contrato personal, sí, no, xa rectifiquei, dixen que a Xunta abandonara, dixen, no, a Xunta vai seguir, quen non vai seguir é o personal sanitario. Non é de actualidade para vostedes que haxa un plan de tráfico para o verán, unos problemas da tarxeta Vigo Paz... Pero, mire, que non creo que debamos entrar en debate, pero das tres mocións, dúas están solucionadas. Claro, porque o da tarxeta está solucionado. Dicen que, bueno, teñen todo o dereito. Eu, repito, non di ninguna instrucción, ni siquiera o meu grupo, de que rexeitaran ou non a súa moción, en absoluto. En absoluto. Ahora, está claro que das tres mocións, dúas están feitas. Porque a tarxeta superou vostede a prensa. A do contrato, o que entregou vostede é un papel chapuceiro do ano 2018 sin firmar. Bueno, pero iso si queren debate o do contrato de que do Sí. Realmente non é unha cuestión que le base á alcaldía. Xa sei, non lle podo. Non leva nada, excepto... Bueno, vamos a la si les parece. Primeiro punto, aprobación das actas das sesións anteriores realizadas, vamos acta por acta, en datas 28 de febreiro e 9 de marzo. A acta do 28 de febreiro corresponde ao pleno ordinario do mes de febreiro, e se hai algunha consideración sobre a mesma, pois este é o momento. Procedemos entón a votar a acta do 28 de febreiro de 2020. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada a acta de febreiro, do pleno de febreiro, por unanimidade. A segunda acta é a do pleno extraordinario con motivo de a elección de mesas para as eleccións autonómicas que logo tuveron que opoñerse. Por certo, tuvemos que pagar as notificacións e agora temos que volver a pagar outra vez, pero bueno. E porque temos que, non sei se saben, e aproveito para dicirlle, temos que repetir o pleno. Temos datas xa para a convocatoria, temos que repetir, eu sei que va a valer a xente escollida outra vez, pero parece ser que hai que volver a sortear as mesas e volver a notificar. E entonces, este acta simplemente do pleno extraordinario onde se escolleron os componentes de cada mesa electoral. Alguna consideración sobre esta acta? Bueno, pues pasamos a votar. Votos en contra? Cando é o pleno? E que non sei, o O 15, as 9:30. o luns 15. No, este luns é 8. No, este é O seguinte. Iso que significa? Que todos os que saíron antes Non están. Se saliches, quedache fora. Non, porque había alguén que non existe. Que salía. A ver, para nós significa unha puñeta, porque significa ter que volver a pagar as notificacións. Pero bueno, eu pensei que como xa estaba todo feito, iba a valer. pensaba que era só volver a notificar para corregir a data e non. E votos en contra da acta, abstencións, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. O seguinte punto da orde do día, punto número 2, proposta da alcaldía sobre a aprobación do orzamento 2020. Traise a aprobación deste Concello Pleno o orzamento, a aprobación inicial, evidentemente, do orzamento para 2020 que chega ao montante en estado de ingresos e de gastos de 16.247.318,94 euros. Orzamento que tuvo que ser refeito, evidentemente, debido á crise que estamos a vivir, non só en Cangas, senón en todo o país, e que propiciou intervencións de urxencia ou remodelacións de partidas para poder acometer actuacións de plena urxencia para intentar paliar ou contribuir a paliar a crise. Para defender a proposta de orzamentos, paso a palabra ao señor Concelleiro de Facenda, Mariano Abado. Boa tarde.
espero que me escuite ben, porque non funcionan os micros, intentarei perrar un pouco máis. Non, os micros funcionan, pero que se os entendemos non podemos transmitir. Claro. Porque, en primeiro lugar, decir que este orzamento ben condicionado, como ben acaba de decir o alcalde, pola crise do Covid-19, que porque, se ben é certo, xa tiñamos un borrador no último trimestre do ano anterior que estaba discutindo no seu equipo de goberno, que serviu de base para logo traballar sobre este que pretende ser definitivo, pero evidentemente esta crise provocou que houbera que refacer todo. En ese sentido, quisiera destacar o agradecemento pola implicación de todos os grupos municipais nas reunións de traballo que deron pé a que, evidentemente, de aí surdiese un documento que eu penso que serviu para mellorar en que a proposta inicial e, sobre todo, adaptarse ás actuais circunstancias. Por outra banda, ese documento, obviamente, é discutible, mellorable, porque, entre outras cousas, ven tamén un pouco precedido pola ausencia de ter determinado tipo de cantidades que podamos destinar a ese do COVID, e entón non era o mellor marco, precisamente, esa emergencia para que houbera un debate máis en profundidade entre así, os grupos e as súas propostas. Eu creo que nese sentido vai a permitir que se mellore, non? Por outra banda, tamén é certo que ademais adquire o compromiso de que, como é obvio tamén que no ano 21 probablemente vai haber efectos evidentes colaterais como continuación da actual situación, o cal somos conscientes de que hai que empezar a traballar tamén para adaptarnos á situación que nos depare o vindeiro exercicio, non? No que é o caso concreto do orzamento que se trae a pleno para 2020, eu distinguiría dous planos, non? Sería, por un lado, o que é o anexo de investimentos, onde se contemplan unha serie de actuacións que son indispensables, como pode ser, por exemplo, si queremos abordar a adquisición do vehículo contra incendios, que ten, por certo, unha subvención cativa da Xunta, pero que, bueno, que en todo caso, coa súa, a que efectivamente se poda conseguir mellorar os medios que dispón este Concello, é unha cuestión importante, igual que poder rematar os traballos respecto do PEMUS, a chega que se fai, que das partidas máis importantes, a chega que se fai o IDAE, que está relacionado coa renovación de todo o alumbrado exterior, e, por outro lado, completar a actuación no Parque de Baralonga, continuar cos obradoiros de emprego e co plan integrado de emprego, que logo tamén se reforza como continuidade do segundo plan que logo destacarei, e toda unha serie de actuacións en obra pública que tamén teñen unha importancia que é elemental, inda que sea para o funcionamento operativo elemental que debe ter un Concello, non? Por outra banda, tamén se destinan cantidades tanto para a Cámara como para a mellora do edificio do Concello e nos equipos de procesos de información e control de asistencia ou por los procesos de participación e transparencia. E con respecto aos gastos que se incorporan polos efectos da COVID, queda finalmente da seguinte maneira: os gastos extraordinarios que están generando, as desinfeccións e outras serie de elementos, van a 44.200 euros, e a emergencia social queda en 150.000 euros, a reactivación do comercio local vai a 105.300, a reactivación do turismo a 50.000 euros, o plan de emprego queda en 165.000, e o plan de formación en 30.000, tamén se reforza o servicio escolar, e todo isto, claro, complementase precisamente con unha mellora moi sustancial, que logo se requiere que intervir o pode explicar de forma máis ampla, se reforza de unha forma importantísima, xa non simplemente pola crise, sino pola propia situación do día a día do que son os servicios sociais. Tamén hai que seguir atendendo que a atención ao que é o servicio de transporte marítimo dentro do marco do transporte metropolitano. Efectivamente, como no seu momento teremos que ter un debate sobre eso en toda a súa magnitude, e elementos tan importantes como é afrontar os gastos que orixina estar asociados á SOGAMA. Aproveito para decir que, efectivamente, nos movemos nun marco moi delicado porque, evidentemente, o Concello cada vez asume cada vez máis servizos, e servizos que entendemos que socialmente son indispensables en o ámbito da cultura, como pode ser o auditorio municipal co seu auditorio, co seu conservatorio, ou servicios básicos tamén a nivel social, como unidade asistencial de drogodependencias, e
haberá toda unha serie de servizos como servicios do fogar e demais que desde logo na emergencia social hoxe en día agudizanse, agrávanse, pero é obvio que desde logo non reclamamos nese sentido que é preciso camiñar en dúas direccións. Por un lado, unha aposta de maior eficacia na xestión pública, como pode ser a aposta, por exemplo, pola economía circular e unha capacidade dentro da política de eficiencia enerxética, atacar a política de privatizacións, porque evidentemente está máis que demostrado que conleva unha serie de gastos brutais dentro do que é a xestión municipal, e por outra banda, efectivamente, que a lei de financiación das administracións públicas, tamén en este caso que nos afecta a nosas locais, ten que ser revisado de unha forma profunda. Observamos estes días, por exemplo, como as comunidades autónomas van a ter 6.000 millóns de euros para unha serie de axudas que non serán reembolsables. Sin embargo, os concellos vamos a ter xa estamos asumindo neste momento todo un panorama, un escenario, un espectro de xestión brutal e realmente non se está reforzando desde ningún outro tipo de administración, sexa provincial, autonómica ou central. Eu creo que aí requires un marco importante. Os grupos, creo que era o concelleiro portavoz do PP na comisión informativa que decía tamén claramente que había que facer un frente común precisamente para que os concellos en ese sentido deixaran de sufrir un maltrato máis que evidente, unha discriminación notoria, a pesar de que estamos na primeira línea de intervención pública e, por lo tanto, eu creo que todo eso é obvio que hai que revisar. Non poden quedar os concellos nesta situación porque, claro, logo iso ten unha repercusión no que é a política de ingresos que todo, de alguna forma, se descarga no que é unha política fiscal impositiva que sempre pagan os mesmos, non? Entón, eu creo que en ese sentido é absolutamente fundamental aproveitar a reivindicación de que hai que cambiar a orientación de como se deben gestionar os concellos, pero tamén como se deben financiar. Como unha primeira intervención deixaría aquí a exposición. Moitas grazas, señor Abado. Señora Vizoso, quer intervir? Boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, sí que quería decir a todos que fagamos un pequeno esforzo en proxectar un pouquinho máis a voz para que, ainda que non parezca, temos público e a xente está seguindo este pleno. O micrófono dime que vou, Un pequeno esforzo para que se nos poida escoitar e entender ben dende nos están mirando. Bueno, o que se nos trae hoxe aquí é o orzamento para o ano 2020, un orzamento pensado obligatoriamente, como non podía ser de outra maneira, para paliar un pouco os efectos desta crisis sanitaria que se deu neste ano. Gran parte deste orzamento que se nos presenta, segundo se explica no propio informe de intervención, parte deste orzamento xa está gastado, e isto é algo que nós temos que ter en conta xa se executou parte do orzamento, e iso é algo que vamos a ter que tamén ter en conta e fiscalizar todas esas facturas para saber en que se gastaron durante os últimos meses e durante esta pandemia os gastos que tivo o Concello de Cangas. O orzamento municipal se fixo dunha maneira un pouco precipitada, ainda que sí que había unha proposta, como dixo o concelleiro de Facenda, unha proposta anterior xa do ano 2019 para poder tomar medidas para esta crise. Tuveronse pois que facer distintas modificacións, distintos recortes nalgunhas das áreas para poder sumar certa cantidade para facer fronte a un plan de medidas urxentes como se fixo. Dentro das medidas urxentes se estableceron certas cantidades, como dixo o concelleiro de Facenda, para a emerxencia social, para fomentar tamén o emprego, un plan de emprego municipal que ten un importe bastante cuantioso, un plan de formación e para tamén a reactivación do comercio e do turismo. Si ben é certo que as cantidades son importantes por parte da oposición, o que nos falta é coñecer un pouco as propostas e as medidas que se van a tomar en todas e cada unha destas áreas. Votamos en falta que non se entregara unha planificación un pouquiño máis detallada de coas propostas que se van a facer en turismo e coas propostas que se van a hacer en comercio. Sí que é certo que na perspectiva do comercio a mancomunidade vai a botar unha man e a través de Cecimo, pero
dentro do plan de efectos COVID que lle chama o Concello. Isto é un pouco que votamos en falta, non? Votamos en falta a concreción de propostas. Traballase dunha maneira en que se poñen arriba da mesa grandes partidas económicas sin especificar en que se van a facer os gastos. Non solamente nestas áreas, ocorre tamén con outras, como pode ser protección civil ou outras áreas nas que o mellor sí que se están, de algún xeito, pois camuflando outros gastos relativos a sanidade pública, a limpeza diaria, a limpeza de edificios públicos, entre outras partidas. O que estou dicindo non é outra cousa que falta un pouco de estructura e un pouco de profundidade dentro do orzamento e saber especificamente en que se van a gastar todas e cada unha destas partidas. Por outra banda, fatos a palabra tamén de que, bueno, que sí que se tiene que hacer unha remodelación de certas partidas. Era necesario, había gastos que de algún xeito mellor eran prescindibles para poder conformar este plan COVID, pero tamén se recortou noutras cousas que bueno, que o mellor nun momento dado tamén son moi necesarias, como pode ser o mellor os investimentos para o saneamento, que é algo que dentro do noso grupo, por exemplo, sí que votamos en falta, que non se especifique no orzamento municipal ninguna partida para investimentos no saneamento, ou, por poñer outro exemplo, no que o mellor tamén se quedou moi corto de presuposto é o tema do funcionamento da piscina municipal. Creemos que faltou traballo, faltou poñerse antes a facer o orzamento e telo moito máis preparado. Agora, está claro que dado a situación de urxencia na que estamos neste momento, pois que é necesario sacar adiante este orzamento para que as áreas poidan traballar e poidan ter certa liquidez para facer fronte ao que repito que hai que ser moi críticos coa proposta e quixéramos tamén pedir un compromiso por parte do goberno municipal, un compromiso por parte do Concelleiro de Facenda para, de cara ao mes de septiembre deste ano, 2020, poder comenzar a traballar xa nun orzamento que poida estar máis comprometido cos investimentos para Cangas. Nomeadamente, pido ao señor Mariano Allo, como Concelleiro de Facenda, que se comprometa a, no mes de setembro, comenzar a traballar xa no orzamento do 2021. Por lo de agora, nada máis, datos. Moitas grazas, señora Vizoso. Señora Giralde. Sí, boa tarde a todas e a todos. Dixemos en varias ocasións que o Benega de Cangas estaba para colaborar e traballar xuntos. Presentamos propostas para que axudaran os nosos sectores productivos, o comercio local, as servizos sociais. As graves consecuencias socioeconómicas derivadas do COVID-19 que se prevén dignos que hai que fusir de oportunismos e traballar na sede da soberanía popular do noso Concello, con acordos de todas as forzas políticas da Corporación Municipal en colaboración cos agentes sociais. O Benega asistiu as xuntanzas para sumar e arrimar o ombreiro nun momento tan difícil, e lanzando unha mensaxe de unidade e tranquilidade aos cangueses e canguesas. Ante unha crise de saúde pública, entendemos que o que compre é ter altura de miras e agradecemos que o equipo de goberno recollera algunhas das nosas propostas, porque é unha imaxe que reforza a resposta que temos que dar ante a crise do COVID-19. Queremos lembrar que a proposta de orzamento presentada polo equipo de goberno dispón dun montante de 1.200.000 euros case a maiores para atender os novos retos en relación ao orzamento anterior de 2018, grazas á reducción de partida de débeda pública froito da política de contención de gasto do goberno anterior do que formaba parte do BNG, que conseguimos amortizar a débeda pendente, o que permite agora actuacións que de outro xeito sería impensable. Compartimos... Mercedes, levanta un pouco máis a voz que non se toi falar. Si non, como non teño ninguén... O micro está aquí. Tamén para que nos escoiten fora. Saco a mascarilla. Quero dicir que perdamos o costume de falar cara ao alcalde, que é o costume que temos, para falar máis cara a sala. Saco a mascarilla, non teño os 2 metros, así se teño a voz máis forte. Claro, que con distancia é suficiente. Ben, compartimos a proposta de aumento de fondos en áreas imprescindibles e necesarias, como son as dispostas para a emerxencia social, comercio local. Entendíamos que tamén era imprescindible actuar dentro das competencias que ten o Concello nun plan de emprego municipal que fose ambicioso e executable a corto prazo. Seguimos mantendo
de que este é un momento propicio para apostar pola diversificación económica. E no BNG creemos que os investimentos deben estar sempre vencellados a aquelas actuacións con maior impacto na xeración de riqueza e emprego. A perda de empregos estacionais, o elevado número de persoas en situación de desemprego, os despedimentos, a precariedade laboral, é unha gran preocupación para esta formación política que creo que compartimos todas e todos os que estamos aquí presentes. Nos queremos axudar a curto prazo o sector turístico hosteleiro, presentamos propostas de servizos sociais, a administración local, en servizos públicos, emprego, mobilidade, infraestructuras, en reactivación da economía local, política fiscal, para buscar novas sinerxias tamén co ámbito cultural, planificando novas actuacións co sector. Todo isto agradecemos que gran parte delas fosen aceptadas polo equipo de goberno, que temos que decir públicamente. Este novo borrador presentado, este borrador que temos agora para a aprobación no pleno, presentado polo equipo de goberno, que corrixe e acepta, como digo, algunhas das propostas nosas, sí que botamos en falta maior concreción no destino das partidas xeradas para actuacións polo COVID-19. Nos pedíamos esa concreción, se nos presentaron uns plans deseñados, se nos presentaron eses plans en algunhas áreas, pero temos que indicar que lamentamos que esas propostas presentadas non foran consensuadas antes, que non foran faladas antes, ni negociadas coa oposición municipal. E máis nomeadamente con este grupo político que se amosou desde o principio da crise a súa vontade para colaborar. Estes plans de actuacións para turismo, comercio, servizos sociais, cultura, se ben recollen algunhas propostas que ao longo destes meses presentou o BNG, como por exemplo compartimos destinar fondos para un plan de formación, pero propusemos estudar a posibilidade de incluir formación no ámbito productivo, agroforestal, que fose complementario coa escola taller e o Obradoiro de Emprego, algo que non se tivo en conta. Botamos en falta un documento completo do plan de reactivación económica previsto para todo o Concello, de todas as áreas, non só daquelas que se nomearon e que se entregaron. Un plan consensuado que agrupara as distintas actuacións. O orzamento que estamos a debater non é un orzamento que nos satisfaga a todas, evidentemente. Neste documento dase validez a actuacións e gastos afeitos ou propostas de gasto que fixeron para ter blindadas as partidas que lles permiten manter os gastos que poderíamos entender, algunhas de nós, como prescindibles. Botamos de menos propostas como mantemento e mesmo incremento de contratacións temporais no verán, como reforzo de limpeza de praias ou servicio de socorrismo que tan necesarios serán como consecuencia das medidas sanitarias que haberá que tomar nos nosos areais. Lamentamos a pouco ou nula implicación das administracións provinciais, autonómicas e centrais dos concellos. Reclamamos maior atención e axudas por parte do Goberno Central que permitise a utilización dos fondos do superávit municipal e a ausencia do Goberno da Xunta, que está máis preocupado nestes momentos pola data da convocatoria das eleccións que pola actuación nos concellos e axudar os concellos galegos. A pesar de todas estas reticencias que teño que decir públicamente, desde o BNG de Cangas entendemos que debemos seguir actuando con responsabilidade con o noso povo, con unidade e altura de miras, procurando un orzamento executable a curto prazo que incluya as actuacións encaminhadas a minorar os graves efectos socioeconómicos que a expansión do COVID-19 deixou na nosa veciñanza e as posibles afeccións no medio prazo. Por esta responsabilidade que temos coa veciñanza de Cangas, apoiaremos o orzamento 2020 e emprazamos, al igual que fixo a compañeira de Avante, a comezar canto antes a traballar nese novo orzamento 2021 que será tamén imprescindible. Gracias. Moitas gracias, señora Giralde. Simplemente, vamos a ver, eu suscribo realmente a intervención das dúas portavoces que falaron agora, e me permite, señor Millán, que lles conteste na posición nada máis. Pero claro, a señora Vizoso fala de que vota de menos medidas concretas. Eu mandeilles medidas concretas, non sei se as recibiron ou non, daquelas concellerías, señora Giralde, que están implicadas no COVID. Quer dizer, claro, non lle mandei medidas concretas da Concellería de Deportes, porque pouco ten que decir neste tema, máis que partidas que poden contribuir a tal. Entón, quero dicir, mandeilles un plan de actuación de turismo, mandeilles un plan de actuación cultural, mandeilles un plan de emprego, curso de formación, moitos deles a propostas concretas, efectivamente, no que tenga, ou a propostas máis genéricas, máis tal, de Avante, está claro. Pero eu mandeillo coa idea de que os que subisen e pudesen fazer as aportacións, mandeillo hai como 10 días. Quero dicir, agora, sinceramente, están eu para facer, para pedirle aos concelleiros e para o propio alcalde que fixo de cultura, por exemplo, o de turismo fixeron as técnicas e de turismo e a concelleira, eu para facelo tiven en conta as súas aportacións.
E é unha aportación, por exemplo, neste caso de Avante, de que as festas que non se van poder realizar como se realizaron sempre as festas, macroconcertos, verbenas, etc., fosen sustituídas por un plan de animación sociocultural con actuacións máis pequenas e máis diversificadas polo espacio. Iso se recolleu nese plan de actuación. É dicir, eu que asumo, cito, as consellerías que me competen, e digo que tuve en conta iso. E turismo constame que tamén coa perspectiva da desestacionalización. O de protección civil, que falaba vostede, o de protección civil, o incremento de protección civil, bueno, hai, por un lado, o camión, e por outro lado, hai un incremento material. Non me é a protección civil. Sí. No. Servicio de salvamento de playa. Hai salvamento de playa, perdón, pensei que era protección civil. Quero dicir que houve un incremento, a protección civil hai, non hai? Sí, pero é un incremento en material de desinfección e de actuación. O sí mismo, supondo que aquí tiña unha pegatina, non sei se teñen vostedes por aí, este local foi desinfectado antes de celebrar este pleno. Quer dizer que este tipo de actuacións nos estamos tendo e este tipo de actuación vale cabo. Al respecto, xa termino, al respecto de que, claro que hai gastos feitos, pero non se esquezan vostedes, como moitas veces di o señor interventor, que estamos en sueño. É dicir, claro, a crise gorda ven ahora, cando realmente queremos retomar a actividade e queremos impulsar a actividade. Por sorte, esas noticias falan de que o comercio de Cangas parece ser que se está reactivando con determinada enerxía, non? Necesita máis, vai necesitar axuda, está claro. Pero, claro, estamos en sueño. Por lo tanto, non sei, o gasto de personal, gasto de conservatorio, gasto de moitísimas outras cousas, levamos feito casi medio ano. Por exemplo, en cultura, por darles unha pincelada, toda a cabalgata de Reis, iluminación de Nadal, todo eso se fixo. O antroido, actividades de antroido, se fixo e significaron gasto, porque nadie se imaginaba, nadie, ya en febreiro, que foi cando foi o antroido, que nos iba a caer a que nos caeu. Entón, seguimos o plan establecido que xa se seguirá nas legislaturas anteriores, ¿no? Entón, por eso hai ese gasto. Señor Millán, ten a palabra. Vamos a ver. Boas tardes a todas e a todos. En primeiro lugar, decir que se estamos aquí en esta situación, a clave é o que pasamos estes meses atrás, a pandemia. E o que máis demandamos todos, e aí coincidimos todos os grupos, é que é necesario tomar medidas desta casa para axudar aos sectores e aos colectivos que se veron perjudicados por esta pandemia. Xa desde un punto económico, sobre todo, falemos de familias, falemos de autónomos ou de pequenas e medianas empresas. Entonces, desde un primer momento, o Partido Popular puso sobre a mesa e considerábamos que o prioritario era establecer un plan de actuación con medidas concretas. Vostede dixo que enviou medidas sin menospreciar para nada as propostas, e agradecendo eso, hai que decir que son líneas xerais, non son medidas concretas ao 100%, porque en tema de comercio e en tema de turismo habrá que profundizar máis nas medidas que se van a facer e actuacións máis concretas. Non é cousa miña solas, yo transmitiron os outros compañeros de corporación. O bono comercio con medida concreta, sempre. Ben, despois, por parte do goberno, en todo momento parece que era, e así se nos transmitiu, que o primeiro objetivo é aprobar un orzamento e ese orzamento coller esas medidas en concreto. Nos decíamos, primeiro, establecer un plan de axuda e despois buscar a medida de financiación máis aceitada en base á situación a que nos enfrontamos e no momento en que o afrontamos. Porque o mellor, eu sigo dicindo, o orzamento non é a fórmula máis correcta nestes momentos, porque establece máis obrigas e máis condicionantes que unha modificación de crédito, e non é un capricho do Partido Popular, sino algo que sucedeu en concellos de todas as cores políticas sin salir da provincia de Pontevedra. Podemos falar de distintos concellos que tanto traballaron desde o punto de vista de plans de actuacións como do punto de vista de modificacións de crédito. O goberno elixiu priorizar a aprobación do orzamento para ademais aumentar as partidas nas que coincidimos todos que é necesario e que nadie o discute, sobre todo o tema de emerxencia social dase un pulo de forma significativa, desde falamos de casi un 600% de aumento, o tema de
da axuda no fogar, pois está claro que había que aumentar e todo o que se lle pudera dar a máis, benvido sea, pero, por outro lado, este orzamento, como ben dixo, ven a recoñecer gastos xa realizados. E lóxicamente, xa estamos partindo de un orzamento parte executado, amparándose, sobre todo, esta justificación de que acabamos de sufrir un estado de alarma. Para este segundo paso, non é necesario un orzamento, sino que habría outras fórmulas máis viables que serían máis adecuadas para este momento, xa que a curto plazo pode crear maiores perxuicios que beneficios. E vou a decir por qué. Un orzamento obriga ao Concello a moitos aspectos, non só en gasto, en que se gasta e de onde veñen os ingresos, sino como se gasta. Leendo as bases de execución do orzamento, creo que hai que ser concretos. É dicir, senón existen as bases que establecen novas obrigas no momento de aprobar este documento, onde se deberían centrar os esforzos ahora en reactivar as economías familiares e o pequeno comercio local. Se están comprometendo con esta aprobación a facer un grandísimo esforzo en control interno da financiación e dos gastos do Concello. E van a ter que redistribuir ese esforzo que se debería destinar exclusivamente a traballar polas veciñas e os veciños máis perxudicados pola pandemia a facer actuacións en concreto dentro do Concello e un control do gasto máis adecuado. Non hai mellor exemplo que o que traemos de atrás dos reparos de intervención. Por iso, decimos que este documento xa nace tocado. Xa hai parte do gasto, estamos a mediados de ano e establecemos obrigas que non son as máis adecuadas para o Concello nestes momentos. Que mellor dentro de 5 ou 6 meses e empezar o ano 2021, pois sí, pero nestes momentos deberíamos centrar todos os esforzos en axudar as veciñas e os veciños de Cangas. En segundo lugar, dentro do informe de intervención fala de que se espera a liquidación do ano 2019 que teña efectos negativos no censo, e ademais se lle preguntou na comisión informativa, se lle solicitou que nos dixera aproximadamente se estaba xa prácticamente pechado a liquidación do orzamento, cal sería o signo de o resultado orzamentario e o remanente de tesorería. E se nos trasladou que os lows van a ser de signo negativo, falando un remanente de tesorería de 1,2 millóns de euros negativo aproximadamente e un resultado orzamentario de 500.000 euros negativo. Con esta situación, o propio interventor xa nos avisa que vai ser necesario, antes de que remate ano, unha modificación deste propio orzamento no informe de intervención. É dicir, estamos aprobando un orzamento e xa estamos no propio texto, coa aprobación inicial, dicindo que antes que remate o ano vai a ter que sufrir modificacións. Seguimos. Este documento, por tanto, ten bastantes trabas. Ao cumprir a regla de gasto no ano 2019 e a incumprir a estabilidade orzamentaria. Tamén fala no informe de intervención que se incumple o plan de axuste. Ademais, nas bases de execución fala da necesidade de elaborar un regulamento de control interno, que era o que decía antes, estáse establecendo unha obriga e un esforzo administrativo e dos traballadores do Concello que nestes momentos non sei se estamos en condicións de afrontar debido ás necesidades de esforzo que temos que centrar nos veciños e nas veciñas e sobre todo nos perxudicados polo COVID. Por primeira vez, estas bases de execución dedicaron 7 folios a falar do control interno, a falar de correxir as irregularidades que se cometen co gasto no Concello de Cangas. Eu creo que é un aviso importante por parte da intervención municipal desta situación. E, no momento que aprobemos isto, hai que centrarse nesto. Non se poden ir repetindo mes tras mes os centos de reparos que nos venen a pleno. Iso non podemos repetir. Os procedimentos que se están realizando da vía do gasto non son os correctos. En este momento que se aproba, se establece que hai que rematar con esa forma de traballar desde o lado do gasto. Lóxicamente, sabemos que non se vai a facer prácticamente nada de esforzo. Isto é un brindis ao sol, como pasou coa central de compras famosa, que vende que hai unha central de compras feita e o único que se fixo foi crear unha comisión
de estudio de contratos menores. A central de compras é bastante máis. Non só crear unha comisión para os contratos menores, pero bueno, cada un... E para rematar, entrando nos números dos orzamentos, hai unha anotación importante por parte da intervención municipal que fala da representatividade que teñen os gastos corrientes dentro do presupuesto. Lóxicamente, este ano tense que aumentar o gasto corriente, por necesidade, por axuda a eses sectores perxudicados, por axuda polo tema que falamos antes, do plan de emprego, de emerxencia social e tal. Pero o problema é que vimos de uns anos atrás que viñamos avisando o exceso de gasto corrente. E agora xa estamos nunha situación altísima e estamos desorbitados. Falamos de que debería estar pola media do 20%, estamos pasando do 25% ao 28% de representatividade do gasto corriente nos gastos xerais do Concello. Lóxicamente, volvemos a insistir que nestes momentos a necesidade primordial era atender as necesidades das persoas perxudicadas, das veciñas e dos veciños, das familias, dos sectores productivos perxudicados, en concreto o comercio local, a hostelería. E creo que se podía facer, os datos están aí, dunha maneira bastante máis efectiva se se creara un plan de actuación concretado sobre todas as medidas de apoio ao comercio e ás familias e non un orzamento. E financiar esas axudas con unha modificación de crédito e traballar cara a un futuro orzamento para o ano que vem. Nada máis. Moitas gracias, señor Millán. Cando non se quere arrimar o ombro, buscanse as excusas que llega a unha cabeza, porque ademais vostede ten uns mantras que sigue repetindo cada vez que fala. Un deles é o do gasto corrente e outro nestes debates é a modificación orzamental. Señor Millán, probablemente se estivésemos a falar dunhas contas que simplemente fosen modificadas para facerlle frente á crise, tivese vostede razón. Pero que as contas xa tiñan que levar unha modificación moi importante, que a vostedes non les gusta nada, para, por exemplo, facer fronte a unha subvención millonaria do goberno de España para cambiar a iluminación pública de Cangas. Se non hai aportación municipal, que non estaba recollida evidentemente no 2018, se non hai aportación municipal non hai obra. Había que contar cunha partida, por exemplo, para o de Porrense, que vai modificar a fisonomía dun barrio inteiro de Cangas. Claro, mellor que non houbera nada. Porque vostedes que é o que queren? De feito, empezaron hoxe. Que é o que queren? Canto mellor peor. Vostedes saben que os procesos administrativos estiveron parados. E hoxe nos botan na cara de que a pasarela do Facho está deteriorada. Non se pudo actuar ali, porque non se puderon, os plazos administrativos están parados. E a Diputación ten parado. Non se preocupen que o lunes que empeza a desescalada, o primeiro que fago é chamar a Diputación a ver que pasa co ese convenio e cando cumplen a terceira parte. Pero claro, e señor Pío Millán, e vostede o sabe, non? Que é un profesional desta materia. Non é calquera. A señora Giralde falou antes de máis de 1 millón de euros destinados á crise. Pero hai outras partidas que tamén había que destinar sen crise. Por exemplo, a subvención do IDAE, por exemplo, ao de Porrense, ou, por exemplo, a axuda no fogar, que con crise ou sin crise había que multiplicar por 2. Con crise ou sin crise, había que multiplicar por 2, porque a partida recollida nuns orzamentos do 2018 chegaban á metade do gasto realmente comprometido e que estamos facendo fronte. Ahora mismo, son 500 e pico mil e 1 millón de euros aproximadamente os que hai que hacer fronte. Por lo tanto, non era unha modificación puntual menor. Bueno, vamos el comercio, las terrazas, bajamos un impuesto aquí. No, trátase de algo moito máis profundo. E, dende logo, trataremos de seguir as directrices que nos marca a intervención. Que remedio nos queda? E os reparos, xa termino, os reparos de intervención non é algo que inventara nin este goberno, nin o anterior, nin o anterior. No que non estábamos ningún dos que estamos aquí, sino que estaban os que están aí. Os reparos de intervención é algo consustancial a esta corporación, por tal e como veñen as cousas, por exemplo, no capítulo de personal, desde hai moitísimos anos. Os reparos de intervención veñen de aí, e de feito xa lles demostrei, pode haber ahora mismo máis por problemas de gasto urxente, etc. Pero eu xa lles demostrei
que no mandato anterior, cando menos. Os reparos de intervención non eran maiores os que levantaba o señor Sotelo. 20 arriba, 20 abaixo. Non vamos a pelear por 20 arriba, 20 abaixo. Pero era eso. Era eso. E os reparos de intervención saben que non son todos iguais. Non é igual o reparo da nómina de cada mes, esas son 14 reparos mensuais, o sea, anuais, perdón, non é o mismo o reparo da nómina de cada mes que un reparo onde poida haber malversación de fondos públicos, prevaricación ou algo que se lle pare. Segunda ronda de intervención, señor Lago, ¿quer intervir? Bueno, vamos a ver, procuraréis ser breve, ¿no? Vamos a ver, respecto do control dos datos producidos, que comentaba obviamente, que estou totalmente de acordo, que evidentemente se ten que ser o camiño, igual coa construcción das propostas. Ábrese con esta proposta de orzamento, ábrese evidentemente unha vía, unha canle, para que se mellore sensiblemente calquer tipo de actuación que non se aparte do objetivo que se define neste documento, ¿no? Igual que estamos totalmente de acordo que efectivamente debemos profundizar na política de mellora en relación aos saneamentos e abastecementos. De feito, xa se traballou nas reunións de traballo que houve cos grupos municipais que os remanentes por valor de 255.500 euros, eu particularmente entendo que non se deben desviar dese objetivo, ¿no? Igual que efectivamente hai outros servicios públicos que teñen que ser mellorados sensiblemente, sobre todo desde unha perspectiva de que haxe un debate que teña como objetivo mellorar a prestación do servicio propiamente dito, pero tamén que a economía do Concello non resulte perjudicada, ¿no? Noutro orden de cousas, algo que remato coa intervención de Ángela Vizoso, que tamén citou o BNG, o compromiso de cara ao mes de setembro, que se citou efectivamente nas reunións de traballo, e desde logo deste Concello de Facenda que non haxa dúda ninguna que ese compromiso vai se cumprir e ineludiblemente en setembro, sin ningún tipo de excusas, vai se traballar nesa dirección, ¿no? Por outro lado, agardo, que tamén se tocaron en distintas intervencións, a necesaria implicación de outro tipo de institucións, nomeadamente a Xunta, porque efectivamente alguén o citou, no que, por exemplo, a política de xestión dos areais e accesos mesmos ten que haber desde a implicación de outras administracións para que eso se poda xestionar con éxito e que non nos atopemos unha situación de caos e confusión que sería moi lamentable en todos os niveis, ¿no? Por outra banda, respecto do que planteaba o BNG, entendo que as propostas que facía, igual que foron encadradas na maior parte dentro deste orzamento, quedan aí flecos que evidentemente son discutibles, pero que tamén se pode mellorar dentro do que é a concreción das propias propostas que se pretenden aquí aprobar, ¿no? E con relación á intervención do Partido Popular, eu sei o comentei o seu portavoz nas comisións, que efectivamente si a panacea para resolver os problemas da crise da COVID fose un expediente de modificación de créditos, evidentemente nos aceptaríamos esa proposta, pero desde logo que é a revisión da política económica que hai que desplazar en este sentido, por exemplo, o que é a política de ingresos non se podería tocar con relación ao que é o expediente de modificación propiamente dita, por aí xa non se podría tocar absolutamente nada, porque iso implica, para o bo e para o malo, tengo que decirlo, que evidentemente había que tocar necesariamente partidas que polo seu calado, pola súa profundidade, algunhas xa comentou o alcalde, non ten sentido que repita, pero sí sensiblemente, por exemplo, que as subvencións pendentes tanto do Estado como de Unidade ou a adquisición dun vehículo o para longa, etc., outras obras que non vou a repetir, evidentemente eso hai que consignarlo, igual que hai que consignar pois unha maioría moi sensible no que a área de servicios sociais, que ademais aí coincidimos todos os grupos que habría que reforzar, ¿no? Por lo tanto, eu creo que ese control de gasto que piden distintos grupos, desde logo si é unha responsabilidade non aceptar tamén a necesidade de facer ese seguimento, pero bueno, agora mesmo, independentemente que estamos abertos a facer un seguimento exquisito de todo este proceso, é obvio que agora mesmo non podemos facer nada se non contamos con un documento que é tan esencial como é o orzamento para 2020 para poder xestionar no que queda de ano con un mínimo de garantías, tanto aquí a crise sanitaria, social e económica propiamente dita, sino para o funcionamento diario deste Concello, ¿no? En esa dirección
Moitas grazas, señora Valo. Señora Lizoso, sin una quenda. Bueno, quería, en primeiro lugar, recoller un pouco as palabras que acaba de dicir o concelleiro de Facenda, conforme sí existe ese compromiso de poderse a traballar no mes de setembro do orzamento 2021. Por que o digo? Digo porque, como dixen antes, eu creo que neste orzamento que estamos aprobando non hai anticipación, sino que hai moita precipitación e improvisación, incluso me atrevería a decir. Esa non é maneira de traballar, hai que cambiar esa forma de traballar. Hai que traballar de maneira planificada. Pactos o que nos entregou para as áreas non é a planificación das áreas, nin as propostas das áreas, Pactos. A mí ese documento me pode servir como notas informativas do que o mellor quere facer o concelleiro na área. Pero a planificación dunha área non se fai nunha carilla de informe. Eu non esperaba unha carilla de informe. Eu esperaba unha planificación da área de turismo, unha planificación para a área de comercio, con propostas e medidas urgentes de cara á veciñanza e demais. Non me vale o documento que se me entregou. Sí que é certo que o mellor no documento de cultura as propostas son un pouquiño máis concretas, o mellor é que o propio alcalde o que leva a área e traballou un pouco máis, non o sei, quizáis ese documento un pouco máis, pero eu sí que botei en falta neses outros documentos que nomeas máis propostas. De feito, non vou entrar neles, pero eu creo que se fixeran público, creo que a todo o mundo lle pasaría que na área de turismo esperas que se cotese ou que se fale de como se vai a gestionar os areais, que se fale da mobilidade no verán, que se fale, non sei, medidas que se poderían tomar dentro da área de turismo. E podería dar outros exemplos para a planificación de outras áreas. Quero dicir que eu creo que unha área dun concello non se resume nunha carilla de historia, é o que trato de dicir. E repito, e non vou alargarme moito máis, me parece moi importante traballar con anticipación para dar solucións aos problemas, para traballar de maneira concisa e incluso recoller un pouco que decía Merchi antes tamén e traballar cos outros grupos para consensuar medidas e para traballar de outra maneira. Recoller tamén que o que estou dicindo incluso se ve reflexado tamén no propio informe de intervención. O propio interventor di no seu documento que este orzamento foi elaborado no espazo de unha semana, iso figura no documento de intervención, e que nos datos non se amosa o que se proxecta a realizar. Iso incluso se ve nos propios informes, non? Falta concreción, faltan propostas e ainda así eu creo que a situación o require, son medidas urgentes, se traballou ao correr o mellor tamén pola dada a situación na que estamos a vivir neste momento, pero hai que poñerse as pilas e de cara a setembro traballar noutro orzamento, nada máis. Moitas grazas, señora Lizoso. Señora Giraldez. Sí, vou intentar ser tamén moi breve. Retiro isto para tirar o volumen. Vamos a ver, nos decíamos que agradecíamos, o dixemos ademais públicamente, volvemos a reiterarlo, se fai falta, señor alcalde, que agradecíamos que se aceptasen todas as propostas que fixemos, que ao longo de todos estes meses fomos realizando, presentando varias propostas de distintos temas, de distintas actuacións, ideas para poder sair canto antes desta crise. Non nomei para nada, por certo, Protección Civil. No, foi un erro meu. Debe ser un erro seu. Decía que lamentábamos, e sigo dicindo eu tamén, estes plans, e acaba de comentar a compañeira de Avante, estes plans que presentaron, hai medidas, alguna concreta, e a outras son moi xenéricas. Entón, lamentábamos que fosen tan xenéricas, e intentábamos que fosen máis consensuadas, sentándonos cando nos entregou, non entendemos, ou polo menos a mí non me quedou iso claro, de que pudiéramos facer maiores aportacións a estes documentos. A mí non me quedou iso claro, que confirmen o resto dos compañeiros e compañeiras, pero se nos entregou como unha planificación da Concellería que é o que pedíamos. Perdón. Sí, se entregou como borrador do orzamento. Facer propostas e todo. Pedíamos iso, máis concreción e poder consensualo, porque hai ideas aí que podíamos, entre todos e todas, traballalas e sacar algo ben positivo e que sirva para a cidadanía de Cangas, non estamos pedindo nada. Ainda se pode facer, ainda se pode facer. A pesar diso, que dixemos que a pesar desas reticentes e eses flecos que comentaba incluso o concelleiro de Facenda, eses flecos que quedaron aí pendentes, pequenas cousiñas que, oye, por iso decíamos que non nos contenta a todas, non pode contentarnos a todas porque cada un de nós, me imagino que cada unha de nós quixera máis cousas na súa área,
outros quixeran outras cousas, todos pensamos diferente, pero intentamos levarlo adiante. E a pesar disso, como dixemos, imos apoiar este borrador. Pero entendemos, e seguimos mantendo, que esta tendría que ser a maneira de traballar. Si este documento que se vai a aprobar agora, estivese feito no tempo que correspondía, que era finais do ano pasado, agora estaríamos falando dunha modificación de crédito. Por que? Porque apareceu o COVID no marzo de 2020, o 14 declarouse o estado de alerta sanitaria, e xa pasarán 3 meses. Ese documento, se xa estivera aprobado, agora estaríamos falando de outra maneira. O cual non se pode traballar a posteriori coas cousas. Este documento que sabemos que é moi necesario porque hai partidas aí, e falaba vostede antes, e comentábano tamén a conselleira, a partida do SAF que tiña que incrementarse sí ou sí, non hai opción. Sabíamoslo e sabémoslo todas. Por eso lle pedimos, e recollemos as palabras do conselleiro de Facenda, de que o borrador do vindeiro ano se traballe con tempo suficiente para que se sexa en tempo e forma e non teñamos que estar con estas improvisacións. Nada máis. Moitas gracias, señora Giralde. Señor Millán. Sí, vamos a ver un pouco en resposta a esa intervención. Cara a miña intervención, dicen o señor Pazos que por nada do mundo somos da filosofía de canto... Non se oye. Perdón. En base ás palabras do señor Pazos, negar rotundamente que somos da filosofía de canto peor mellor. Outros poderíamos estar tirándonos pedras uns a outros de practicar esa filosofía dentro desta casa como un sempre. Pero bueno, non é o momento nin nada. O que sí somos realistas. E o que sí somos realistas en base ao escrito, a documentación que traen ustedes, a documentación que presentan. Aquí está dicindo que os aprobamos un documento que dentro de uns meses, antes de 6 meses, vai a ter que ser modificado. Un documento que xa nace en parte coso, e encima vámoslo a rematar antes de tempo. Un documento que vai a provocar que haya que facer un esforzo extra en materia administrativa por parte das traballadoras e dos traballadores do Concello, porque hai maiores compromisos que os que necesitaríamos nestes momentos para poder centrarnos no que realmente temos que facer e ten que facer este Concello, que é axudar aos perxudicados. Por outro lado, fala vostede de que non se pode facer por vía modificación puntual porque sería unha cuantía considerable. Por modificación puntual podese facer de todo. De todo. O que pasa é que se exiu esta opción. E non teríamos os compromisos que adquirimos cara a outras actuacións por parte do Concello. Pero podo dicir que concellos con menos de 20.000 habitantes acaban de presentar modificacións de créditos por encima dos 3 millóns de euros. Cando isto, estaríamos falando, ao final, a variación entre o orzamento de 2018 e 2020, estamos falando dunha modificación entre partidas sobre 2.200.000, 2.300.000, que é o que varía. Nadie está en contra de variar nin de deixar atrás pois a subvención, lógicamente, pero estábamos falando dunha actuación do capítulo 6. Nadie está en contra. Ao contrario, nos apoiamos aquí e pedimos en todo momento, e cando se levou o tema do IDAE a través de fondos propios, xa sabemos o que dixemos. En canto aos reparos de intervención, si quere falamos de cifras, pero non quedaría ben vostede no que dixo nas súas palabras. Vou decir que os reparos de intervención en personal manténense constantes nestes últimos 12 anos, pero de forma exponencial creceron en materia de gasto corriente, no capítulo 2. E falamos de que partimos do 2015 de 75 reparos de intervención no ano 2015 e estamos nestes momentos por encima dos 300. Díganos vostedes se son 10 arriba ou 10 abaixo, pero falaríamos dun aumento de máis do 600% de reparos de intervención. Pero vamos a deixar o que vai. E o gasto corriente, volvo a dicir, en estes momentos é máis que necesario aumentar o gasto corriente, porque estamos todos de acordo co plan de emprego, axuda no fogar, emerxencia social, comercio e turismo son as 5 grandes partidas que nós temos que aumentar como sexa, para axudar, como sexa. Pero partimos dun teito xa moi alto, e viñámoslo avisando anos atrás, que había que controlar iso. E entonces, nestes momentos, aumentar esas partidas non sería tan perjudicial. Iso que digo. Falando o señor Avalo, nós en ningún momento dixemos que unha modificación de crédito unha panacea, porque lógicamente estamos facendo algo, como diría, provisional.
que non deixa de ser este orzamento tamén algo provisional porque se vai a modificar, pero consideramos que é unha opción moito máis convinte polos presuicios que terá aprobar o orzamento en base a que un orzamento que se vai a ser modificado, como se ben se dixo, por un remanente de tesorería negativo e por un resultado orzamentario negativo do ano 2019, e porque sai parte do orzamento gastado. Volvo a repetir, coincidimos en que hai que dotar de fondos as partidas de plan de emprego, axuda no fogar, emerxencia social, comercio e turismo. É necesario e perentorio, pero non podemos apoiar que a fórmula do orzamento sexa máis válida en base a este documento e o que di este documento, o que di nas bases de execución, o que di o informe de intervención. Estamos ante un documento que pode crear máis inconvenientes que axudas para poder axudar a iso. Esa é a realidade. Nos, por responsabilidade, non podemos votar a favor. Lógicamente non vamos a votar en contra e non podemos entrar en votación en esta situación. Moitas grazas, señor Millán. Procedemos, pois, a votar a proposta de orzamento. E votos en contra? Non hai. Abstencións? Tampouco. Votos a favor? Pois, se non me equivoco, son 14, estamos todos. Sí, somos, vamos, 8 do grupo do goberno, máis 6 dos dois grupos da oposición, 14, e 7 votos do Partido Popular que non entran en votación. Ben, gracias aos grupos que apoyaron, o mesmo Partido Popular, que ca súa actitude, bueno, pues tampouco é que supusese un obstáculo insalvable. E pasamos ao punto número 3, proposta da Alcaldía de modificación por derogación parcial da Ordenanza Fiscal número 16, reguladora de tasa por exposición de documentos administrativos. Esta proposta, que evidentemente ven como proposta da Alcaldía, parte dunha proposta de tesourería, do tesoureiro municipal, porque estamos a falar dunha serie de tasas que non supoñen unha recaudación significativa para este concello, porque en cambio agora xa supoñían unha serie de problemas a hora de cobrarlas, porque había que levar as moedas ao banco, etc. Pero e agora, coas novas medidas higiénicas e sanitarias que hai que tomar, supoñen problemática para as persoas que traballan en tesorería. Estamos a falar da tasa por fotocopias, o que se vai facer, evidentemente, pois é pedirle a xente que faga as fotocopias nas copisterías, que é lógico, fai prácticamente todos os concellos. O concello non é unha empresa para poderlle competencia a unha copistería, e as tasas por compulsa de documentos e por formalización de contratos ou certificados de empadroamento. E o que se propón é suspender o cobro destas tasas, o cual, aparte, repito, é unha cantidad moi pouquiño sustancial nos ingresos anuais do Concello e nos permitiría desfacernos, digamos, de unha rémora, de un problema para as traballadoras, neste caso mulleres, que fan o seu traballo no servicio de tesorería, que teñen que recoller o diñeiro metálico, guardalo e ingresar ao banco, etc. A proposta parte da tesorería, asume o goberno por medio da alcaldía, e traemos evidentemente o pleno a ratificada ou non. Algúnha intervención ao respecto, señor Rizoso? Non, nada que empezar, que decir, son medidas de higiene, ¿no? para a protección da saúde pública, para evitar o contacto con os datos metálicos, e bueno, tamén o importe non é significante, co cal pouco que decir. Moitas grazas, señora Rizoso. Señora Gialdez? Pois non só son medidas higiénicas. Entre as moitas propostas que presentaba o BNG, non sei se ven vostedes alá no mes de marzo, non lembro que días, o 20, entre as moitas propostas recollemos tamén propostas fiscais. Entre elas tamén, precisamente, figuraba esta, de eliminar este tipo de temas como as compulsas para facilitar, ademais, que a cidadanía puidese recoller rapidamente esa documentación e presentala ás liñas de axudas que estaban ademais lanzándose a través do goberno. Entón, como digo, como figuraba tamén como proposta en medidas fiscais do BNG, pois agradecemos que se recollera e evidentemente imos apoiar.
Moitas grazas, señora Giraldez. Señor... Sí, pois tendo en conta que parecenos positivo esta medida, decir que nós desde o primer momento, cando presentamos a primeira proposta, pedíamos que o goberno fora ambicioso tamén, non só polo lado do gasto, como se mirou no orçamento, sino tamén polo lado dos ingresos, sin ser de forma significativa grandes ingresos, sí poder axudar a minorar a carga fiscal dos veciños e as veciñas máis perjudicadas. Lógicamente, esta é unha boa noticia, pero quedaron atrás outras propostas que nos gustarían que foran tamén atendidas. Informe, polas circunstancias que consideraron, pero tamén entendemos que dentro desta mesma tasa, que se derogan 4 puntos, habría outros epígrafes que podrían ser tamén estudiados para poder derogar ou bonificar en parte. Estamos falando do 625, certificados de información cercada de padrón, o 636, que é coñecemento e condición de seguridade de vivendas unifamiliares, o 661, de licencia de verificación de suficiencia de poder que teñen para producir efectos nas oficinas municipais. Considero que en esas epígrafes podríase facer tamén un pequeno esforzo de bonificación que non sería perjudicial e que axudaría tamén dentro da xestión. Ainda así, vamos a apoiar a proposta porque nos parece posible. Señor Millán, eu que pediría, se quere, é que presente unha proposta, estudiamos e se pode ver a pleno, sin ningún problema. Eu repito, e que non me vou colgar mi medalla ni descolgarla, a proposta esta concreta é do señor Jacobo, tesoureiro municipal. Foi que me planteou isto. Pois se algún grupo, evidentemente, conoce outras tasas que non supoñan unha minoración moi grande para o Concello, porque temos que facer frente aos gastos, e non podemos estar, por un lado, aumentando gastos para poder facer frente á crise, por outro lado, diminuindo ingresos. Se estamos falando de cousas destas, pídolles que presenten unha proposta e a estudiamos con todo cariño incluso. E alguna, señor Naval? Sí? No, digo que sí que ten, como di tanto pido diso antes tamén en Merche, evidentemente teñen tamén ese carácter social. Que pasa que hai que cambiar a cuestión legal, a económica e a social, porque a situación económica do Rocío, que o Gallá, pudieran desaparecer determinado tipo de impostos si a financiación fuera diferente. Por ejemplo, a través, como algún grupo defende, un imposto único que redestina a la administración local. Pero a día de hoy se me parece que estamos dando un piso. Por lo tanto, mientras tanto, tipo de medidas poden ayudar. Moitas gracias, señor Naval. Pasamos a votación. Queren algún turno máis? E pasamos a votar o punto. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. O cuarto punto volve ser outra proposta da Alcaldía sobre a aprobación de proxectos e da solicitude de axuda da Deputación Provincial de Pontevedra con cargo ao Plan de Concellos 2020, liña 1 de investimento. Ve que esta proposta, ahora con variacións, porque houve que retirar algunha obra daqui para poder afrontar os gastos inherentes ao Plan de Emprego Municipal, concretamente, e xa foi presentada no seu día, de feito estaba precisamente na orde do día da Comisión Informativa do Pleno que se iba a celebrar cando apareceu o confinamento, pero evidentemente non quera outra que volver a falar do tema e a debatirlo. A proposta ascende a 604.122,95 euros e as obras que se propoñen para executar nesta liña 1 da Deputación e a liña de investimento son a mellora de instalación e accesibilidade na biblioteca de Seixo Barro Cangas, un proxecto que xa ten anos, pero que se solicitaron subvencións á Xunta que non foron concedidas no seu día, e creemos, o Grupo de Goberno, como creo, anterior tamén no seu día, que había que acometer esa obra, se non nos deron outra, pois fomos a por esta subvención. Actuacións de mellora da infraestructura na rúa Síngulis e na placiña de Síngulis, ainda hoxe, non sei se casualmente ou non, no periódico saía unha foto, se ve o estado que está nesa rúa, nun barrio onde houve unha actuación moi importante na legislatura anterior e queda esa mancha, digamos, no centro de Cangas, pavimentacións en viais municipais que afectan a viais das parroquias e renovación do pavimento do pabellón do Gatañal de Cangas. Repito, a cantidade total ascende a 604.122,95 euros. Por tanto, someto a súa consideración e a aprobación ou non deste plan de concello. E, señora Vizoso, vai intervir?
Sí. En a palabra. Bueno, en relación á proposta que trae, como ben dispazos, xa iba a ser dictaminada para o pleno do mes de marzo. Sí que, bueno, foi unha proposta que se trasladou desde ao goberno municipal, no que o resto dos grupos pois pouco pudimos dicir ou participar nas propostas que se ponían encima da mesa. Quero dicir que bueno, que estas prioridades que nas marca o equipo de goberno, cales van a ser os investimentos que se fan na liña 1 do Plan Concellos. Pola nosa banda decir que votamos un pouco en falta que o reparto sea un pouco máis equitativo de cara ás parroquias. Non parece a maior parte dos cartos desta liña 1 do Plan Concellos se invisten no casco de Calvas e son as parroquias as perjudicadas. E nalgúns dos proxectos que se presentan, como digo, é cuestión de prioridades. Nos plantearíamos o mellor as prioridades de outra maneira. As actuacións na rúa de Síngulis, na praza de Síngulis, son necesarias tamén para a separación de fluviais e demais, pero eses cartos, o mellor, tamén poderían ser empregados para os proxectos de saneamento nas parroquias, que continuamente están sufrindo verquidos tamén nas parroquias, e é necesario acometer esas obras tamén de saneamento. E na renovación do pavimento do pabillón do Gatañal tamén, que é unha obra moi necesaria facer tamén, porque o pavimento está en mal estado, pero quizás se podería ter traballado con outras administracións e buscar os fondos de outra maneira, e logo a través dos fondos do Plan Concello para estas instalacións deportivas. Por agora nada máis. Moitas grazas, señora Vizoso. E señora Giraldo, si pasa o mismo que a mí, que me leva machacando este lateral. Si lle parece, si quer incluso ir para aquí atrás. sí, la siguiente, bueno, es que usted... Yo puedo acercarme un poco, señor secretario. Sí, o señor secretario está inmune. Vale, pues perfecto. No digo porque estaba dándome... Sí, eu levo sufrindo. Bueno, de manera entendemos que estas actuacións que están previstas nesta solicitud de axudas e estes proxectos presentados son obras necesarias, son obras que estaban incluídas no listado de obras que figuraba na concellería, incluso anterior, que levaba eu. O mellor que non compartimos é a prioridade, é dicir, nos postos o que ocupaban unhas e outras, había unhas que tiñan unha posición prioritaria, estaban máis arriba e agora quedaron un pouco máis abaixo. En fin, non imos entrar en por que esta e non se pasou a outra que estaba antes que esta nos listados, como digo, existían esos listados, pero sí compartimos que son necesarias, pero que lamentamos, e o temos que decir, é ter que recortar e sacar deste plan Concellos un 30% para poder destinalo ao plan de emprego neste caso e metelo no orzamento municipal. E lamentámoslo porque este ofrecemento que nos fai a Deputación Provincial aos concellos maiores de 20.000 habitantes, é dicir, axuda cero. Así como se podía botar man e axudar a todos os concellos, estánse axudando os pequenos, que é moi necesario, para os concellos moi pequenos necesitan da axuda provincial, iso é imprescindible, pero sempre quedamos aí os concellos de maiores de 20.000 habitantes. Somos 7 concellos da provincia e aí quedamos sempre colgados das axudas e dos plans de actuación. E como lamentamos ter que recortar, porque todas as obras son imprescindibles, todas as obras son necesarias, podrían ser estas ou podrían ser outras, nos poderíamos ter a opinión de meter unhas no conto de outras, igual que ten Avante. Non imos impedir que se aprobe esta liña 1, non imos impedir que se leve ese presente, pero sí vamos a estar precisamente por esa actuación da Deputación Provincial recortando un 30% deste orzamento desta liña para ter que destinala a un caso moi necesario como o plan de emprego, eliminando obras que darían emprego tamén, porque a fin de contas esas obras tamén darían emprego. Por lo tanto, temos que denunciar e lamentar amosarnos o malestar e non, como digo, non imos impedir que esa liña saia adiante, pero
non podemos compartir que se teña que recortar desa partida. Moitas grazas, señora Giralde. Señor, quen fai falar polo Partido Popular? Non sei se antes quere participar o PSOE, que lle correspondería. Non. Non, Sempre sí, bueno, pois no debate No, tal, como- vou participar eu polo goberno. por proporción, Sí, correspondería allí. Pero vamos, polo goberno participei eu presentando, participei en principio, bueno, independientemente. Vai falar vostedes? sí. Vamos a ver. Cando saliu publicado o plan Concellos, que creo que foi prácticamente o día 2 de xaneiro, unha cosa así, no boletín oficial da provincia, nos entregamos un documento aquí no Concello donde establecíamos cal eran as nosas preferencias, non tanto con nomes das actuacións, pero sí das líneas, sobre todo na liña 1, na de inversións. E as nosas premisas eran unha actuación en todas as parroquias de forma proporcional, distribuir en todas as parroquias, e a segunda, destinar unha cantidad importante a saneamento e abastecemento de pequenos tramos que hoxe en día é o que máis se demanda por parte dos vecinos nas parroquias. Esta proposta que se nos trae hoxe aquí, pois, non ten en conta esas premisas de forma clara. Hai a parte importante que se destina a obras dentro do municipio, pero tampouco temos claro, tamén temos claro que son obras máis que necesarias e indiscutible a súa execución. Non vamos a entrar en debate se esta é máis importante ou menos importante, pero nós, lóxicamente, non vemos satisfeitas as nosas pretensións agora de este documento que se nos presenta. Un documento do cal nós non participamos, é un documento que se nos presenta como proposta de goberno. Lóxicamente, como dicía a señora Giralde, non nos corresponde a nós entorpecer que se realicen estas obras necesarias, pero tampouco podemos apoiar algo no que non se nos contou con nós para elaborarlo, nin no que non se tuvo en conta as nosas propostas como líneas xerais de actuación. Decir tamén que nos doe que a institución provincial non se implicara máis neste senso, en esta situación, pero eu creo que ese debate sería convinte pois trasladalo a outro pleno con máis profundidade e ao mellor non só da Diputación, senón da Xunta de Galicia, de cales son as implicacións dun municipio de máis de 20.000 habitantes desta provincia de outras administracións a hora de trasladar financiación tanto para inversións como para gastos correntes. Nada máis. Moitas grazas, señor Millán. E eu estou de acordo con vostede, probablemente haxa que traer alguna proposta ao pleno para levar adiante unha protesta oficial diante das administracións. Porque eu teño que dicir públicamente que nin o Goberno do Estado, nin a Xunta de Galicia, nin a Deputación Provincial nos deron absolutamente nada. Bueno, máis aló de 2.000 máscaras 300 máscaras e uns trases épicos. Pero, efectivamente, tivemos e estamos a ter e vamos ter máis gastos extraordinarios e ninguna administración se preocupou de contar cos concellos do dicir, oye, pues vamos a habilitar unha línea de axudas. Eu podo les garantir que na reunión que tivemos as alcaldías de máis de 20.000 habitantes, entre 20 e 50, nós somos a terceira, na García, Redondela, Cangas, coa presidenta da Diputación, así yo manifestei claramente, así que me parecía, bueno, pois, non sei se me dicen tomadura de pelo, pero parece unha tomadura de pelo, que o que se nos ofrece sea, deixolle a vostede que cun diñeiro que xa lle corresponde, porque é o que lle toca a ese concello, que o poida modificar e sacalo aquí para metelo ali. Pero evidentemente consideramos que os grupos da oposición que o plantearon tamén, de que era prioritario poder elaborar un plan de emprego. Ainda que, bueno, porque logo a hora de facer unha adjudicación unha obra, pois a xente pode vir do outro lado e o plan de emprego hai que centralo na xente que vai quedar no paro ou que vai quedar en mala situación en Cangas, non? Pero eu estou de acordo e planteolles que poidamos por consenso aprobar un documento que se pueda enviar ás administracións queixándonos do trato que recibimos comparado con outros concellos. Ainda que, bueno, me dá a impresión que unha diputación sí, porque dice que constitucionalmente teñen que ocuparse dos concellos de menos de 20.000 habitantes, pero constitucionalmente non teñen que ocuparse de Vigo nin de Pontevedra e se ocupan de Vigo e de Pontevedra. É evidente, así que trasladei a presidenta da Deputación. E despois, así rapidamente, unhas pinceladas. É outro mantra, ese de este documento
este documento que presentamos non é certo o de que se ven todo o centro. No centro hai unha inversión. A Rúa Síngulis, que estamos todos de acordo, que forma parte do casco histórico, e que está en un estado lamentable, non hai máis. Hai un endargo, biblioteca municipal, e un local de endargo. Non é casco de Cangas. Un endargo, un investimento de 181.000 euros en viais, que son todos nas parroquias, todos, non hai ningún vial en Cangas, son todos nas parroquias, no Ío, en Coiro, etc. Bueno, como se ven facendo ata agora, distribuindo os viais por parroquias. E, claro, e unha incalificable nese sentido de dividila geográficamente, que é do Gatañán, claro, que é unha inversión en Darbo ou unha inversión en Cangas. Sinceramente, señoras e señores, eu creo que non hai ninguna inversión nin en Darbo nin en Cangas. É unha inversión nunha infraestructura municipal utilizada por un equipo cunha proxección que realmente podo asegurarles, porque codo con codo co señor Concelleiro de Deportes e incluso co Concelleiro de Deportes anterior, e estivemos peleando por esa pista, pero chegaría un momento que o balonmán Cangas non podería xogar aí. Pero non é que sexa un gran, eu digo, públicamente, non son un gran namorado do balonmán, pero de flaco favor lle faríamos a Cangas se non somos quen de poñer en condicións esa pista. E a Diputación non vai a poñer un euro. Por que? Collan ustedes do plan de concellos. O mismo que fixo no camión de bombeiros. Collan ustedes do plan de concellos. Entón, tuvemos que meter máis. De todas formas, repito, non creo que se poida dicir que hai un desequilibrio grande entre centro e parroquias. O que hai é unha mingurria de investimento. Moi poucos investimentos. Entón, claro, parece menos. Pero no centro hai un, non hai máis. E despois, dicirlles un par de cousas. E que falaba, creo que era vostede, non? Pequenas intervencións no ciclo de agua. Dixo antes, o que pasa é que dixo de pasada, o señor concelleiro, ou a señora Bertoso, bueno, dixo antes, hai 225.000 euros que non están no presuposto porque pertencen ao remanente deste ano. Hai 225.000 euros que se van gastar no ciclo de agua, e concretamente na parroquia do Ío. En Vilariño e na parroquia do Ío. E hai, e se lle está pedindo á empresa, cual é? Actuacións no ciclo de agua. De feito, algunhas están en exposición pública, por exemplo, a depuradora de Colón. Entón, se lle vai a exigir a empresa, que ainda que sea fora de plazo, cumpra coas investimentos. E aparte, o Concello, repito, non veñen nos orzamentos porque son os remanentes deste ano. Pero está contemplado, que eran os que aparecían no primeiro borrador. Pero despois, bueno, como non é unha aportación municipal dos remanentes, pois non tiña por que costar no tal. Pero ese diñeiro vai para saneamentos que ademais acabaron sin terminar, algúns deles, en actuacións anteriores. Non se rematou a obra. Entón, quer dicir que súmenlle vostedes 225.000 euros máis. Perdona, 255.500, va a ser. 255.000. Bueno, pois 30.000 máis. Dixen 225, E segunda quenda de intervencións, señora Vizoso. Bueno, sería un pouco reiterarme, pero bueno, decir que sí, que é cuestión de prioridades. Eu estou de acordo con que digo que, bueno, que todas as actuacións que se contemplan son necesarias e é necesario actuar, pero, ainda así, sí que se podería ter feito un reparto máis equitativo por parroquias e non nos pode convencer co documento que se nos presenta neste tema do reparto das parroquias, porque é moi claro o reparto que se fixo. E recordarlle, porque non me quero repetir coa primeira intervención que fixen, pero recordarlle que o tema dos investimentos en saneamento é un tema de saúde pública. É necesario acometer eses investimentos e se leva moito tempo prometendo uns investimentos nas parroquias que non se dan feito. E hai que atopar a maneira, sesa cos remanentes, sesa cos proxectos que presenta a empresa, non sei se están concellos, de verdade. O necesario é acabar con eses verquidos e hai que facelo de maneira inmediata, pero é unha cuestión de saúde pública. E por eso, repito, que no noso grupo estaremos encima do tema porque é das actuacións que nos parecen máis prioritarias e máis urgentes para o Concello de Cangas neste momento. Nada máis. Moitas grazas, señora Vizoso. Señora Giralde. Non vou a repetir moito máis. Vamos a ver.
o Gallá tiveramos ese 30% que nos falta. E o Gallá houbera non só ese 30% que falta, senón un 100% máis, porque evidentemente non chegan os investimentos para todas as necesidades que ten Cangas. Hai moitísimas obras, non son, como digo, as prioridades como mellor daríamos nós teríamos outro tipo de prioridades ou seguiríamos o listado que estaba tal como estaba establecido, pero lamentamos ese enorme recorte e ímonos a estar porque non podemos permitir que se siga recortando sempre que paguen o pacto o Concello de Cangas. Hai outros concellos que tamén o pagan, pero sempre estamos pagando o pacto de cando pasa non só esta crise sanitaria, sino calquera outro asunto que poda ocurrir. Os concellos de maiores de 20.000 habitantes pues, nin se nos ve, nin se nos espera. E recollemos o envite, señor alcalde, en varias ocasións dixémolo, denunciámolo na Comisión Informativa, seguimos denunciándolo, cando queira facemos unha protesta formal dos grupos deste pleno da corporación a todas as administracións, central, autonómica e provincial, dicíndolle onde están, porque nin están nin se lles espera. Moitas grazas, señor Giralde. Señor Millán. Sí, pois, moi breve. En primeiro lugar, decir que a proporcionalidade non se dá, como dixemos nós, entre as parroquias e o centro, non polo número de actuacións, si polo importe das mesmas. Si vemos o gasto que se realiza en uns sitios e en outro, pois a diferencia é máis que significativa. Por outro lado, di que o remanente de crédito pode facer o saneamento. Eu preguntaríame se cun resultado orçamentario negativo e cun... No, perdón, é un remanente do plan de concellos. Un remanente do plan de concellos. Claro, é o remanente da adxudicación de obras do que non se gastou, porque as obras sabe que van a baixa, e é un remanente do plan de concellos. Non é un remanente de tesorería. É o diñeiro que sobrou o ano pasado do plan de concellos, que non é que se poida gastar, é que hai que gastalo en obras susceptibles de... Estamos en plazo para poder justificarlo? Sí. Estaremos ou non en función da actividade con que se tramite. Pero vamos, están os proxectos e está. Non, pero estamos en plazo a día de hoxe. Sí, porque de feito, os plazos saben que se interrumpiron hasta felicito tamén pola noticia que salió na prensa que ao final parece que se encauza o tema coa empresa concesionaria de buscar unha solución e desatascar aos investimentos en la que sea xa con bastante retraso, que falamos de casi 5 anos, pois que retomen esa cuestión. Por favor, non dispare cohetes. No, eu non os disparo, Non digo, pero polo menos parecenos que era a proposta que facíamos nos de sentarnos a negociar coa empresa e, sobre todo, forzarnos a que os investimentos. Por outro lado, unha sola anécdota no sentido das administracións o que están facendo cos concellos máis de 20.000 habitantes, a triste acordo entre que acaba de facer o Ministerio co tema dos municipios de máis de 20.000 habitantes, o Ministerio de Emprego, non, de Seguridade Social, que a xestión da renta mínima vital vaya a cargar os concellos de máis de 20.000 habitantes sin ninguna contraprestación económica, acordado o día 2. Sí, no, é que nos faltaba contratar persoal para tramitalo e espere que la señora Montoro Comé non nos cargue tamén que poñamos unha parte, porque só era o que nos faltaba. Pero, en principio, contratar persoal ou arreglarnos co que temos para poder desenvolver eso sí que nos vai caer ou pretenden que nos caia. Como alcalde e como goberno faremos todo o posible para que non se xase. Ahora, moitas gracias. Pasamos, pois, a votar o punto, se os parece. E votos en contra da proposta. Non hai, abstencións e 6 e votos a favor 8 e o PP non entra en votación. E pasamos, pois, ao seguinte punto da orde do día, punto número 5, expediente 2343, moción do Grupo Municipal do BNG para instar a Xunta a abrir unha investigación na residencia de maiores de Aldán, ademais de garantir medidas sociosanitarias nese centro. Para defender a proposta, tengo un só a palabra a persoa proponente. Vamos a ver. Presentábamos esta moción, decíamos con carácter de urgencia, comentario co alcalde nas reuniones que tivéramos para ver si era posible, porque entendíamos a ausencia desta
desta proposta. Entendíamos que a residencia de Aldán, que foi un foco de risco enorme, con máis de 29 mortos, oficialmente 26, vamos a decir os números, ¿no? Oficialmente 26, máis de 29, máis de 30, un baile de números que é innecesario, porque estamos falando de persoas falecidas. E nos entendíamos que cando remataban os contratos dos traballadores e traballadoras contratados pola Xunta de Galiza, que foi o pasado día 31, estábamos de volta nunha situación de emerxencia nesta residencia. Cos datos que tiñamos e que contamos a través de tanto os medios de comunicación como os oficiais, entre comillas, da empresa nos primeiros días da pandemia, sabemos que esa xestión foi nefasta. E decimos así de claro, non deberían darse esas, primeiro, o baile de cifras de falecidos, segundo, unha xestión a todas luces nefasta porque levaba control, a Xunta non estaba onde tiña que estar, que era vixiando o cumprimento estricto dos parámetros sanitarios nesta residencia. Por lo tanto, entendíamos, por todas estas cousas e por todo o que figura na propio corpo da moción, que todos e todas podestas ler, entendíamos que era máis necesario que nunca chegar a un acordo. Si ben é certo que todo este documento pode mellorarse, o sea, poden incluirse aportacións, podemos admitir propostas derivadas de, pues non sei, dos propios familiares e persoas da propia residencia que nos consensuamos pues, con outras persoas, con outros traballadores. Si ben é mellorable, entendemos que sí que é necesario que de aquí saia un acordo para instar a Xunta a que primeiro investigue o que pasou. Hai que abrir unha investigación. Non poden pechar e dar carpetazo, como intentaron cando presentaron os familiares da residencia no xulgado, un carpetazo a este asunto. Nos entendemos que aquí hai unha responsabilidade, que a Xunta ten que asumir a súa responsabilidade, porque se estamos aquí, e se esa residencia agora mesmo está nas mans de Domúbil, é porque a Xunta de Galicia la deixou nesas mans, porque privatizou as residencias. Aquí en Cangas necesitábamos unha residencia 100% pública no seu día, e chegamos a ter esta. Entón, creemos que é necesario abrir esa investigación para saber que pasou realmente e algunhas outras medidas como unas a leer para que quede un pouco claro, ¿no? Como é a cancelación dos concertos de plazas con aquelas empresas ou entidades en ánimo de lucro onde se constatase ese cumprimento da normativa legal, ¿vale? A variación das infraestructuras dos centros de maiores de carácter privado para determinar as súas posibilidades de medicalización diante de posibles rebrotes. A aplicación dun protocolo de atención ás familias, que sabemos que existe agora coa Xunta, pero que dentro de pouco, en canto remota estado de alarma, adiós. A aplicación dun protocolo de atención ás familias, incluindo un sistema de información estable, fiable e a diario. Medicalización de forma efectiva das residencias. Garantía de medidas de hospitalización para persoas das residencias que precisaran. Nos entendemos que as persoas que precisan ser ingresadas teñen que trasladarse inmediatamente para eso están os hospitais. Arbitrarse de medidas para axudar as familias que estén pagando plazas privadas agardando por unha pública que quedan sen recursos, porque con esta crisis sanitaria hai familias que poden quedar sen recursos para cubrir o pago desas residencias mentras están agardando por ter unha pública, e a elaboración dun plano de nacionalización das residencias de maiores. Creemos que todas deben de ser públicas. Como digo, son medidas que poden implementarse con maiores, pero que despois de que vivimos, e isto é un tema suficientemente serio, moi serio, porque falamos de falecidos, falamos de familiares que quedaron sin ver a seus familiares en estes momentos tan delicados, nestes 2 meses que sufrimos, 3 case que vamos a pasar, e non pode volver a repetirse. Non sabemos cando pode haber un rebrote, pode habelo, anuncian que podería haber, temos que estar preparadas e preparados. E a residencia logo, se siguen as mans nas que estaba, se volve as mans nas que estaba, creemos que non estaba suficientemente preparado. Imaginemos que aprendería do erro, pero vamos a garantirlo por si acaso. Por lo pronto, en principio, nada más. Moitas grazas, señora Giraldez. Señora Vizoso, a intervir. Bueno, desde o noso grupo, desde Avante, trasladar que, bueno, nós non vamos a entrar no debate desta moción,
eu creo que moitos dos puntos de acordo, incluso podería decir que algúns dos puntos de acordo o mellor incluso non son de todo realizables, daría para moito debate algún dos puntos que se presentan dentro da moción, polo que nos vamos a abstener. Moitas grazas, señora Vizoso. Señor Fandiño. Sí, boa tarde a todas e a todos, que todavía non intervín hoxe. Quería manifestar moi brevemente sobre esta moción plantexada por BNG, que por desgracia a crise sanitaria que estivemos a padecer durante este tempo puso de manifesto a situación que estaban a pasar as residencias de maiores. Durante todo este tempo vimos imaxes que verdadeiramente non producen escalofrío, que eran as declaracións da ministra de Defensa sobre xente maior que podían botar nas residencias ou incluso as situacións que ocorren na Comunidade de Madrid. Pero sobre todo tamén isto non só sai nesta situación, senón que manifestou unha precariedade que en moitas situacións ocorría xa de antes. Entón creo que debemos ser enérxicos, debemos aproveitar a situación para que non pase a situación de pandemia e esquezámonos desto, senón que é agora mesmo cando a xente está concienciada dunha realidade tan grave que temos que aproveitar e manifestarnos sobre isto. Entón, por a nosa parte, imos apoiar a moción. Moitas grazas, señor Fandiño. Señora Portas. Bueno, eu antes de entrar no corpo da moción sí que quero, dar as grazas polo apoio ao orzamento, porque no ámbito social era moi necesario, era unha partida das que máis económicamente estaba tocada, pero algo que non se comentou aquí, que creo que deber pola nosa parte recoñecer foi a cesión que os traballadores deste Concello fixeron a ese orzamento, renunciando á súa partida que tiñan consignadas 70.000 euros que designaron a exclusión social. Non quero dar as grazas non solamente por ese detalle, que creo que é importante que o marquemos, senón ademais o gran traballo que levan feitos en este 2 meses de confinamento, con moitas horas en riba e que non pasaron unha sola hora extra, o cual creo que é o momento de recoñecerlle ao persoal deste Concello o traballo que de verdade se está facendo en esta situación de crise. Meténdome xa na exposición de motivos, creo que é importante que o que sucedeu na residencia de Aldán é algo derivado clarísimamente das políticas de austeridade e de privatización que levamos vivindo nestes últimos anos, non solamente na residencia de terceira idade, senón tamén, obviamente, na sanidade, que é un tema que falaremos a curto prazo. Aproximadamente un 45% dos falecidos en Galicia son en residencias de maiores, pero que un 98% corresponden a residencias privadas. Entón, eu creo que é un dato bastante importante. Outro dato superimportante é decir que dende que Feixóo é presidente da Xunta de Galicia non creou ni unha sola praza pública, ni unha sola, e están aí os datos para poder confirmalo. En cambio, sí que xerou prazas privadas que neste momento se corresponden máis ou menos ao 77% das plazas das residencias. E a quen as xenera? A fondo buitre. Bueno, calquer mercantilización do que é os coidados é un negocio, e un negocio non son coidados. Entón, o que non podemos permitir é que as residencias de maiores se convirtan nun negocio e nun aparcadoiro para maiores. Creo que non o merecen. E creo, sinceramente, que non se merecen morrer como fixeron. Vamos a dar un novo dato. A residencia de maiores de Aldán tiña 150 usuarios. En este momento, cando Sergas está abandonando esa residencia, faltan 40 usuarios. Temos constancia de que 3 deles requeriu a familia para levarlos para a súa vivenda. Que pasa cos outros 37? Ninguén nos dá respostas. 37. Creo que é un número bastante diferente aos datos que certamente dá a Xunta de Galicia, co cual creo que trata moito que investigar. Certamente eu era das que lle pedía ao grupo de BNG deixar un pouco posposta esta moción, porque creía que tiña que participar nela as asociacións que hai de familiares e incluso os profesionais que o pasaron moi mal na residencia de Aldán. Profesionais que, ainda sabendo non ter medidas de prevención, tiveron que atender a estas todas persoas maiores. O primer
momento no que se determinan 105 positivos, e na sala hai un médico que pode confirmar, é imposible que os 105 fosen automáticos. A xerencia de Domusví sabía perfectamente desde hacía semanas que tiña enfermos, senón non tería a 20 profesionais de baixa na casa con síntomas de COVID. Entón, aí hubo un clar delito que certamente Fiscalía terá que investigar. Non chega con que está nas mans dos tribunais o que está sucedendo aí arriba, exactamente polo que decía a compañeira Mercedes. Por qué? Porque o luns a residencia foi abandonada polos auxiliares sanitarios e polas enfermeiras do Sergas. En este momento só conta con 5 médicos do Sergas, os 5 médicos que si se van se quedan sin ningún na residencia para 110 usuarios, e volvo a recalcar porque eran 150 pero hai 40 desaparecidos, e de 7 enfermeiras que tiña gracias ao Sergas, en este momento se acaba de quedar con 5 enfermeiras. No momento en que todo eso desapareza, non sei como vai ser a situación. Recalcar outra cosa, claro que hai que investigar ata tal punto de que as persoas maiores que chegaron, que conseguiron as súas familias tras semanas angustiosas e de todo tipo de demandas e de denuncias na Garda Civil en todo o que puideron, conseguiron levalas a Povisa. Unha vez que entraron en Povisa ou no Álvaro Cunqueiro ou no Meixueiro, o primeiro que se lle dice que están deshidratadas e malnutridas. Eso non sucede non solamente nunha semana de COVID, o cual creo que hai que investigar algo máis que non solamente o COVID. Recordar que moitas outras residencias, non solamente Aldán, si Barreiro, tanto os profesionais como as familias levaban máis de un ano presentando denuncias e reclamacións e peticións á Inspección da Xunta de Galicia que actuase, porque nin a ratio dos profesionais daban, nin os maiores estaban perdendo peso sin control de ningún tipo, e a día de hoxe unha persoa que denuncia ten dereito a coñecer que accións se levan a cabo tras a súa denuncia e que a Xunta o ten completamente silenciado. Non se sabe que accións se levaron a cabo despois de todas esas denuncias, e con este é o segundo ano. Sobre o acordo, coincidimos generalmente en todos os acordos, en todas as peticións que se fan por parte do BNG, pero sí quero recalcar unha cousa. Creo que na primeira, na que se insta, eu non instaría a Xunta de Galicia, porque a Xunta de Galicia ten a tutela de inspección e non a levou a cabo. Eu instaría ao Parlamento de Galicia que cree unha comisión de investigación sobre a xestión nas residencias da terceira idade dos contagios e falecementos por mor do COVID, e ademais a inacción da Inspección da Xunta ante as continuas denuncias sobre o incumprimento das normas legalmente establecidas en canto a ratio de persoal, a insuficiencia de calidade e a non haberlle entregado as medidas de prevención aos seus profesionais, porque se contagiaron porque non lles deron, cosa que sí acercou este Concello, non lles deron os profesionais. Creo que no punto 2 hai unha errata que quero entender, porque pon cancelación dos concertos de prazas, de cancelación das prazas en aquelas empresas ou entidades sen ánimo de lucro, onde se contase ou incumplise a normativa legal. Se incumple nas de ánimo de lucro, como é Domusví, eu creo que se sen sobraría. Tamén é certo que sen, porque las hermanitas estas de la Caridad de Santiago tamén se columbiaron cos falecementos que teñen en elas, vale? Entón creo que falta o sen e o con, é dicir, en general deberíamos poñer en todas aquelas empresas ou entidades onde se constatou Señora Portas, vaya terminando. Aceptamos o resto, obviamente hai que tender a residencias públicas, a ratio de falecementos nas públicas con respecto ás privadas é moi diferente, moitas das galegas non sufriron nunha sola baixa, e é hora que todos e todas, sinceramente, podamos conseguir facer algo ante as institucións para que se tome medidas nas residencias maiores. Sinceramente, creo que non nos merecemos traballar toda unha vida para que morramos como cans. E isto foi o que sucedeu con maiores na época do COVID. E iso pasou en Aldán, pasou na provincia de Pontevedra, pasou en todo Galicia, pasou en todo o territorio español. Non se pode dicir unha persona maior
que non ten dereito a ir a un centro sanitario a morrer, que non ten edad xa para ser curado. Moitas grazas, señora Portas. E por parte do Partido Popular, Sí. señor Sotelo. Sí, boas tardes. Bueno, eu creo que despois de escoitar os distintos grupos, incluso a proponente, pois está claro que a ausencia do tema non era a residencia de Aldán. E queda ben claro se se lee a proposta de acordo, porque de 8 puntos que propón, tan só un fala de Aldán. Tan só un. Bueno, eu non quero entrar en máis debates do que farían vostedes se ocurrira noutros momentos o que vostedes fixeron. Quero entender que non é como pago do apoio ao orzamento. Quero entender, pero bueno, non hai que ser moi mal pensados para intentar darse conta do que se buscaba con esta moción. A ausencia realmente é o que hai o 12 de xullo, está clarísimo. E hai puntos aquí que nós estamos totalmente de acordo. Que a apertura dunha investigación na residencia de maiores de Aldán que registraron falecemento, por suposto estaremos de acordo. Cancelación dos concertos de plazas con aquelas empresas, hombre, eu creo que iso hai unhas normas que hai que cumplir, que se exigen que se cumplan. Hai unha serie de criterios que hai que cumplir, hai que ter unhas ratios. Que se aumenta a inspección, por suposto, porque se isto ocurre non é por fruto da casualidade, porque hai que dicir, non só ocurriu na residencia de Aldán, tamén en algunha pública, ocurreu. Desgraciadamente, na nosa, na de Aldán, ocurreu unhas cifras que, dende logo, pois, a todos, a min, dende logo, tamén me dá que pensar. Da mesma forma que hai outras privadas que non pasou nada. Por algo será. Non é fruto da casualidade. Que hai que investigalo? Por suposto. Que hai que exigir a administración que onde poña cartos públicos pois que se cumpla, xa non digo que se incrementen os ratios, que se cumplan eses ratios que están establecidos de por lei. Por suposto. Ahora, logo, que haya unha aplicación dun protocolo de atención ás familias, incluído un sistema que continúe despois do estado de alarma, por suposto. Logo non entendo o que quer dicir coa medicalización de forma efectiva das residencias, porque eu creo, bueno, me dá a impresión, non sei como funcionaría esta, de que hai unha serie de controles, e máis, a medicación, incluso as propias, no caso que eu coñezo, o suministraba toda a medicación e había unha fiscalización día a día, incluso do propio suministro da medicación por parte dos técnicos dese hospital. Supoño que irá por aí o tema de que non había suficiente médicos, supoño que será por eso, quero supoñer. Garantía de medidas de hospitalización para persoas da resistencia que o precisaron. Hombre, eu creo, do que eu coñezo, nunca tuve ni máis mínimo problema para ingresar a unha persoa. Nunca. Eso eu podo asegurar. Nunca. A ver, sería un delito. Ao fin e ao cabo, é unha persoa que ten unha cartilla da Seguridade Social. Como non se vai a poder ingresar? Se hai unha patología concreta. O tema da deshidratación, aí podíamos falar de outras cuestións. É posible en algunhas pois, que ocurrira eso, pero tamén hai que dicir que hai pacientes con as patologías moi concretas que facilitan ao mellor esa deshidratación. Tampouco é dicir non lle dan de beber, non lle dan de comer. Hombre, eso hai unhas pautas. Eu non vou a defender aquí, por suposto, a actuación baixo ningún concepto, e menos do que pasou nesa residencia. Elaboración, logo hai outras cuestións que, bueno, que eu entendo que son dogmas ideológicos. O tema da nacionalización das residencias. Mire, señora Giraldo, vostedes gobernaron 4 anos, tempo tuveron, por lo menos para nacionalizar alguna, ni o fixeron con ninguna. En canto aos datos, pois claro que é unha confusión de datos. É unha confusión de datos. Eu tiña 30. Tiña na área sur de Pontevedra 80 persoas de residencias, 32 en Barreiro, 30 en Aldán, 12 en Moledo, 4 en Creciente, e tamén 2 en
en Capela, no centro ese de discapacitados que hai. Bueno, podemos falar do que queira, o certo é que, ainda que fora só unha, hai motivos máis que suficientes para facer unha investigación, aparte de outras denuncias que hai por parte dos empregados. Insisto, dos 8 puntos que aquí propón, por eso nós non estamos de acordo con que se trouxera, ao marxe que se intentara, que sería o razoable intentar buscar un acordo, e a él, se está disposta a retirala, nós sí estamos de acordo, de moción, declaración institucional, o que queira, de buscar un punto de acordo neste tema. Claro que é un tema preocupante, pero desgraciadamente, e non é botar valor fora, non é só aquí en Galicia. En Galicia foi das comunidades onde mellor se actuou, e o protocolo que a Xunta de Galicia, que por certo, poden dicir o que queran do señor Feijóo, do Consello de Sanidade, pero foron as primeiras residencias as gallegas donde se fixo a PCR o 100% dos residentes e dos traballadores, o 100%. Ese protocolo logo sirveu para outras comunidades. É dicir, que se pode decir o que se queira, si é certo. O que non se pode empregar un tema como este dunha pandemia que impactou, creo que en todos os ámbitos da nosa sociedade, como excusa para emprender unha causa contra o modelo asistencial en Galicia. Iso non se pode pretender. Si vou rematando e aparte nos vamos a ir. Ainda que sei que non sirve para nada, non vamos a votar en contra, nos íbamos a abster, porque hai cuestións, estamos de acordo con algunhas destes puntos. Se algún día queren facer unha proposta nese sentido, vamos a hacer o lado. Ahora, o que non vamos a tolerar nin admitir que o grupo mayoritario desta corporación se lle impida, porque sea un pleno ordinario, e aí era o que iba a miña pregunta, non se nos permita presentar ninguna moción ao pleno, porque ao final son as 10 da noite, tampouco temos acabado o pleno ás 12 da noite e non pasa nada. Non é o argumento de que se vaya a perder o tempo, creo que foron dos plenos que menos durou a tramitación dun orzamento. Insisto, o motivo da ausencia desta moción non é que está, como dixo o señor Pazos, da actualidade o tema da LAN, si é preocupante, por suposto, e aí coincidimos. Non pode ser cando a autora desta proposta, dos seus 8 puntos de acordos que propón, só fala en un da residencia da LAN. O resto é falar de cuestións genéricas que ademais algunhas non coincidimos, insisto, e noutras creo que ao meu entender, ao meu modesto entender, están fora do lugar. Falar de privatización, nacionalización. Señor Sotelo, leva 5 minutos máis. Canto? 5 máis. Non pasa nada, hombre. Pero vamos, digo yo porque... Non remato, sabe? Non falas, non se dá Non quero cansar porque sei que predicar no desierto. Sermón perdido. Sí, hombre, sí. Lamentablemente é así. Si buscaran realmente solucionar ou intentar, que non lo vamos a solucionar, e digo que a Xunta vai a solucionar tampouco, que hai que mellorar a asistencia nas residencias, por suposto. Vostedes saben, como eu, sabemos todos, que hai unha serie de problemas, digamos, paralelos co tema do persoal, que tamén ao mellor coincidiu no peor momento. Non estou justificando para nada eso. Vai no caso da Aldán, hasta se dá a situación que seguramente a causa do inicio pois está localizada. É dos poucos residencias que parece ser, digo, porque eso, todo o que se diga neste tempo, pois se pode falar de todo, pero poucas persoas seguramente coñecen os intríngulis máis polo miúdo
desta, insisto, lamentable situación. O tema das cifras, hombre, eu creo que por aquí non veu Fernando Simón para que desapareceran e apareceran, ¿no? Porque eso non podía suceder, As cifras se sobreentende que son as que figuran no registro, e estou convencido que a propia Fiscalía que fará as investigacións, porque eu creo que isto está baixo unha investigación. Señor Sotelo. Remato antes de marcharnos, insisto, como protesta por a actuación das nosas mocións, que nos, da mesma forma que este era ausente, entendíamos que tamén eran ausentes, por menos alguna delas, para tratar cos aquí neste pleno. Si queren en algún momento chegar a algún acordo sobre este tema, nós, por suposto, estamos dispostos a exigir responsabilidades a quen ya sexa que se o tema da nacionalización. Moitas gracias, señor Sotelo. Creo que non estamos de acordo. Eu quería facer un comentario, porque parece que se asusta da palabra nacionalización, eu gustaría moito a privatización. Perdón, señor. Falo eu como... Sí, o PP abandona o pleno, que non dice. Levanta, pero quiero que despoisen antes de que se marche, porque claro, cando é un negocio cuidado dos vellos, está claro que temos que tener a nacionalización. O exemplo do respecto aos vellos o tendes aí neste balcón. Unha pancarta colgada no mes de abril facendo referencia ao 1 de outubro. Ixe é o exemplo do que respetades aos maiores. O 1 de outubro. Señor Sotelo. A mellor teria que saber que día é o día dos maiores. Se a mellor supera que día é o día dos maiores, o entendería. Señora Portas, o que hai que dicir nestes casos é cerren a porta aos aí. E segunda a quinta intervención, se queren, se non, pero vamos, señora Vizoso, non. Bueno, primeiro a intervención. Ten razón. Como acabou o debate, realmente. Merchi, xa non resbalda no aceite. Vamos a ver, lamento ademais que marcharan os representantes do grupo do Partido Popular, porque decía que non estaba de acordo cos puntos do acordo, que non se falaba de residencia de Aldán, non é certo. O sea, cando se fala dos acordos porcentos, evidentemente non só se pide para a residencia de Aldán, sino para todas as residencias, en este caso. Pero o que está claro é, estamos de acordo en todos, excepto na nacionalización. É o que nos diferencia, según él, polo que explicou aquí. Entón, quería decirle, punto por punto, estaba de acordo con este, estaba de acordo con este, estaba de acordo con este, e o único no que non estaba de acordo era na nacionalización. Evidentemente, unha gran diferencia que nos separa o Partido Popular en Bloque Nacionalista Galego e outras formacións. Quería comentar un pouco así o tema de das intervencións. Sinceramente non entendo a intervención do antes, verdade? Non podo entender esa abstención. Non me quedou claro, non escoitei ben, non me quedou claro esa abstención, porque entendo que nos falemos aquí, digo, justifico outra vez a ausencia porque estes do Partido Popular parece que dixeron que non estaba claramente justificada. O día 31 remataron os contratos das 35 persoas contratadas. Co cal, agora mesmo a situación do persoal na residencia de Aldán non é a mesma que durante o coronavirus, durante estes meses, e ainda queda período de estado de alarma sanitaria. O sea, ainda non se levantou a alarma sanitaria. Si remataron o domingo, os contratos, en que situación queda esta residencia? Que ainda estamos en alerta sanitaria. Eso, daí veña esta ausencia. Se esperamos un mes máis, a situación vai se deteriorando. Se esperamos 2 meses máis a chegar a un acordo entre todas e todas onde non poña a nacionalización, que non vai ocurrir, só digo aquí de claro, en que situación quedan os maiores? E se hai un rebrote antes? Ou se, cando chega o rebrote, resulta que por culpa de todas e todos, porque todas e todos somos responsables en este concello tamén, por iso somos representantes públicos, pasa algo nesa residencia con segundo rebrote. Cando presentamos a propostas, lembro da no 20 tantos de marzo, a primeira proposta que presentábamos, figuraba, entre elas, a de vixiar a residencia de Aldán. Ainda non pasara nada, pero figuraba de revixiar. Podía pasar, son persoas de alto risco, e pasou. Pero pasou derivado, comentaba eu tamén a concelleira, derivado dunhas políticas en materia sanitaria e asistenciais que nos levan a este tipo de residencias.
que non exista unha vixilancia e que non exista unha inspección. Que tivera que chamarse e implorarse a Xunta de Galicia para que intervira nas residencias é gravísimo. Que alguén defenda a xestión política da Xunta de Galicia nesta crise sanitaria é, vamos, lamentable, vamos a decirlo así suavemente, é lamentable. Porque poderíamos falar de toda a actuación nefasta que fixo a Xunta de Galicia durante estes tempos. Entre elas, actuar tarde, mal e arrasto nas residencias. Se actuar antes, o mellor non había o número de contagiados que houve. Pero bueno, nos seguimos insistindo que para nós é urgente. E por que defendemos esta moción aquí? Porque nos tocou moi de preto. Outros concellos defenden nos seus lugares, e acordamos así, en 3 concellos polo menos, presentamos esta mesma moción porque compañeras e compañeros da Negas juntámonos para tratalo, como en Santiago, como en Vigo. Vai arrematando, señor Giralde. E presentamos esta moción porque, efectivamente, no Parlamento, señora Portas, no Parlamento xa existe un acordo para crear esa comisión de investigación. Xa houve ese debate, e vai haber esa comisión de investigación. Nós queremos que o goberno inste a Fiscalía e que actúen. Non vai pola comisión do Parlamento. Por iso vai este punto. O Parlamento iría aparte. Que vai a investiguen, pero non deixa de ser unha investigación política. Nós queremos unha investigación por parte de Fiscalía. Pois aí que quede iso claro. Moitas gracias, señora Giraldes. Señora Vizoso, cambiou de idea, vai intervir. Señor Paniño, non? Eu quería intervir. E se non interven a señora Portas, sí, se non, non. Señora Portas vai intervir ou deixa o señor Abado? Señor Abado? No, digo que como usted non foi bastante ben, sin maior crispación, ni moito menos, eu non lle iba a contestar ao señor Sotelo, pero xa ha chegado este punto deste despropósito. Pero o señor Sotelo non está aquí. Sí, pero como pleno prosigue, por respecto a propia corporación e por respecto ao público que non existe, pero que dá que ter información deste pleno, teño que dicir que esa presidencia xa nace mal. Ainda a día de hoxe sigue sendo unha aberración no plano urbanístico e cumple parámetros importantísimos para que pudiera estar funcionando. E o señor Sotelo non deberá actuar de portavoz do PP neste asunto porque ten implicacións notorias no que é precisamente a súa implicación con este tipo de centros. Non quero ir máis alá, pero eu creo que cando se intervensa públicamente tratando de justificar todo un crimen como foi o tratar de utilizar a xente maior como un puro negocio e chegar un momento crítico deste tipo, pois haber unha actuación de auténtico xenocidio non me parece recibo. Digo que diga a justiza, pero realmente isto é absolutamente impresentable. Equiparar esta moción con outras que non digo que non se puseran aquí, se podían traer, pero evidentemente non é equiparable esta situación ni muchísimo menos, nada máis. Eu que conste, xa rematamos e votamos. Pero un breve... E si dou a palabra ahora, si queres facer. Non, digo a propósito da intervención do señor Abado, que conste que a decisión de non traer as mocións do PP foi unha decisión soberana da Comisión Informativa. Non foi unha decisión caciquil de ningún partido ni da alcaldía. Foi a Comisión Informativa, por que eu sei, a que decidiu non apoiar a ausencia desa moción. Non outra cousa. E ten unha última intervención. Non, era unha aclaración pequenilla porque esquecino antes. Plantexaba o grupo de ACE, non me equivoco, no punto número 2, efectivamente, a ver, retiramos as empresas e entidades en ánimo de lucro, pero non hai problema, retiramos sen ánimo de lucro, esas están. No, de todas formas, lendo ben o punto, queda claro, falar de empresas e máis, e bueno, hai un máis, e máis entidades, ou sea, nos poñamos empresas ou entidades, claro, que abrangue as dúas, falábamos das dúas empresas, donde se constatase o incumprimento das normas, sí, claro, claro. Bueno, de todas formas, redactar ese punto para que quede claro que son as con ánimo de lucro e as sin ánimo de lucro que incumplan. Empresas e entidades sin ánimo de lucro. Claro, as que incumplan, sea quien sea. Pasamos a votar a moción. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 3. Votos a favor? 8 e 3, 11. Pois queda aprobada con 11 votos a favor e 3 abstencións. E pasamos aos puntos non resolutivos, pero que acabo de perder os atos tamén. Actividade de control, dación de conta da resolución da alcaldía dictadas desde o 27 de xaneiro de 2020 ata o 31 de maio do mesmo ano,
E o 7, dación de conta dos informes de reparo de intervención segundo a base de execución número 38 do Orzamento Municipal. Se hai algún rogo ou alguna pregunta? Sí, señor Hermelo. Nada, moi breve. Máis que rogo pregunta, nada. Agradecer o esforzo da conexión vía streaming para que o público que a veciña de Cangas poidera escoitar e ver o pleno de hoxe. Simplemente comentar, fai alrededor de 20 minutos que quedou a cámara sen batería, solamente estamos con audio, máis ou menos dende a metade do principio do último punto do BNG, nada, así que... Non foi premeditado. No, bueno, foi... Foi un técnico de batería. Simplemente nada, comentarlo para... Hai que traer as baterías. Hai que agradecerlle o esforzo efectivamente ao personal municipal, porque gracias a ele viu. E señor Alfonso Sestai, a próxima vez hai que traer outra batería. Os medios son os que temos a mel. Efectivamente, estou totalmente de acordo. Creo que eu incluso son co perfil malo. Moitas grazas e ata o próximo pleno.